Ángel, ti non me sale o teu, agora sí. Agora sí, votos emitidos 19, máis os dous de Carmen e máis de Paz, aprovámola por unanimidade. Imos co punto 2. Sí, porque son os dous que están telemáticamente. Teño que votar de viva voz. Sí, pero fai a secretaria, fai o costar a secretaria. Vale, por tanto, aprobase a ata por unanimidade. Vamos co... O punto 2 é decretos da alcaldía, dar conta, señora secretaria, tes a palabra. Darse conta da listaxe de resolucións da alcaldía da número 619 a 696, desde o 21 de xullo de 2025 ao 25 de agosto. Non creo que queirades que lea os encabezamentos de todos, xa os tedes vistos, non? Algúnha cuestión respecto das resolucións? O punto 3 é a dación de conta dos informes de morosidade do período medio de pago do Concello de Lalín e o Padroado Cultural de Lalín correspondente ao segundo trimestre de 2025. Ten a palabra a señora secretaria. Interventora. Nada que decir. Informe de morosidade PMP segundo trimestre de 2025. Se conclúe o tesoureiro que en virtude deste cálculo o PMP global, incluído o Padroado Cultural de Lalín correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2025 é de 21,93 días, o do Concello de Lalín de 21,99 e o Padroado Cultural de 9,84 días. É o que informa ao Pleno Secretario o tesoureiro municipal. Ben, queda dado conta, imos co punto 4, alteracións de bens, desafección do tramo do Camiño de Casas Novas. Ben, Begoña, ti aí auséntate. Veñen agora dous puntos, o punto 4 e o punto 5, que son dúas alteracións dos camiños, un camiño das Sabelas en Maceira, que é no punto 5, e no punto 4, que é o camiño, a desafección do tramo do Camiño en Casas Novas, Goiás. No seu día tramitouse a solicitude que nos ocupa. O que se propón é o acordo da desafección do uso público do tramo de camiño que se describe no informe técnico e planos adxuntos ao mesmo, asinado a efecto polo enxeñeiro técnico municipal de Obras Públicas de data 18 de febreiro de 2022, ratificando noutro informe o técnico de Agricultura de data 3 de 1 de 2024, que obra no expediente que nos ocupa. O citado tramo pasa a ter cualificación de ben patrimonial do Concello e a condición de parcela sobrante, e logo o punto 3 é a facultar ao concelleiro propoñente para levar a cabo cantas xestións e asinar os documentos que fosen precisos co obxecto de acadar un bo fin neste acordo. Alguna intervención neste punto? Ariana, ten a palabra. Espera un segundo, a ver se me fai este cacharro. Tes a palabra, Ariana. Grazas. A ver, eu simplemente unha intervención moi pequeniña. Non sei se realmente esta desafectación ou desafección, como se diga, beneficiará realmente a eses dous veciños. É dicir, se quixésemos beneficiar, eu creo, a eses dous veciños, dende o BNG creemos, con ese camiño que se debería, dende a nosa opinión, é limpalo, telo en boas condicións para poder utilizalo, porque é que ambos os dous veciños teñen dos dous lados dúas parcelas que son solares, son edificables e son solares de gran tamaño. Non creo que se lles faga ningún favor pechando ese camiño ou, en todo caso, vendéndolle esa terra, non sei a que prezo, ademais, é pequeno favor se lle fai porque se edifican na parte de arriba contra a pista do Santón nun futuro, que pode ser, pode ser, sobre todo un deles ten familia como para que poida edificar ali se quere.
non van ter entrada por arriba. Entón, van ter que pasar por diante, calquera que edifique na parte de arriba, vai ter que pasar por diante da súa entrada e da súa casa. Con iso quero dicir que nós imos votar en contra por unha cuestión de coherencia, porque xa votamos en contra da outra vez, porque isto non ten moito sentido. Deixar que as silvas coman un camiño e despois venderlo a dous veciños ou desafecto, non ten absolutamente ningún sentido. Pero é que non creo, e só quería dicir isto, que os beneficie a ningún dos dous, ademais. O sea que, nada máis... Gracias, Alba. Adriana, perdón. Turno para o PSOE. Tes a palabra, Alba. Bueno, bo día a todos e a todas. Eu tamén vou ser moi breve. Estamos falando do alleiamento dun terreo público, un expediente que xa veu a pleno no ano 2022, daquela rexeitouse, porque non acadou os votos a favor que tiña que acadar, e estamos de novo con este tema en riba da mesa. Bueno, eu dende a bancada do Partido Socialista, non temos claro que isto repercuta positivamente no conxunto dos veciños e veciñas de Lalín, co cal non podemos votar a favor, ao igual que o fixemos naquel pleno do ano 2022. Entendemos que os espazos públicos e os camiños deberíamos conservalos e facelos accesibles. Dicían daquelas que este camiño estaba en desuso, basicamente porque estaba sen limpar. Eu creo que non pode ser un motivo para desafectar un camiño público, pois por esa regla de 3 teríamos centros de espazos e de camiños no Concello susceptibles de ser desafectados. E xustificar isto dicindo que pode ser unha fonte de ingresos para o Concello e que, ademais, o Concello se libera do mantemento, como se indica nos informes que veñen hoxe a pleno, pois estamos na mesma. Por esa regla de 3, teríamos centos de camiños que se poden desafectar e suporían un ingreso e un gasto menos porque non habría que limpalos para o Concello. Eu creo que isto non pode ser unha xustificación e, dende logo, non vamos a votar a favor porque non temos... Gracias, Alba. Turno para o PSOE, nada. Ben, eu simplemente... e dicirvos que, obviamente, eu case coincido con Ariana no sentido de que eu non lle vexo unha utilidade, pero, en definitiva, é o que queren os veciños esos, e digo unha cousa, ese camiño, a min constame que leva máis de 30 anos sin utilizar. Son camiños que hai moitos en Lalín, por desgracia, que están nesas condicións. Son camiños que sí, que existen, pero son auténticamente gatufeiros que quedaron así, sin uso, por parte de ninguén, porque non nos necesitaba ninguén para pasar por eles, se non houberanse tido preparados, e, por lo tanto, iso é o que ocorre neste caso. En todo caso, Ariana, eu vou loitar, outra cousa é que consigamos ou non, o goberno de Lalín vai loitar, porque a concentración parcelaria incluye os núcleos rurales. Os núcleos rurales, como saben, ahora mesmo a lei de concentración parcelaria, Goiás está nese proceso, precisamente temos que facelo neste mes de setembro. Ahora hai que dicir que núcleos rurales entran ou non na concentración parcelaria. Por lo tanto, vais a ter reunión nas parroquias todas, na Veiga, en Xaxán, en Goiás, en Cristimil, en Galegos. Vamos ter as reunións para decirlle a Xunta se entran ou non as núcleos rurales. Os núcleos rurales non entran. Antiguamente, cando non había que núcleos rurales, entraron, e a diferencia é sustancial. Mirad a concentración parcelaria de Sello, con todos os respetos, que ten os núcleos rurales sin concentrar e logo está concentrado o resto, e mirada de Santiso e Meixome, que entraron os núcleos rurales. A diferencia é abismal. É dicir, comparar... Porque é voluntaria. É voluntaria. A lei está como está e teñen que votar o núcleo que queira entra e o núcleo que queira non entra. Xusto. No, pero teñen que os veciños querer, a maioría dos veciños teñen que estar de acordo, senón non vale a pena facelo. Pero, en todo caso, nós agora en Goiás vamos ter reunións cos veciños para onde o queiran, é dicir, a Vilatuxe xusto, é que xusto a lei colleu a Vilatuxe xusto nese momento onde, de feito, hai un camiño que hai que desafetar, porque resulta que se fixo o núcleo rural non se podía facer, e houve un pleito e perdeu na Xunta. Entón, o que me gustaría era que a máximo número de núcleos rurais posibles que entraran a concentración. Eu creo que é unha ventaxa. O que ocorre é que antes facíase a concentración toda a xunta da parroquia única e indivisible, e agora faríase a concentración da parroquia, os núcleos rurales unha subconcentración e logo a concentración. Pero polo menos chega un camiño ancho do agro
e entra na aldea pois ancho, e senón non hai posibilidade ninguna. Bueno, a prova, aquí temos os dous exemplos, Sello ou calquera outro deste última xeración, ou Santiso. A de Santiso é unha gran concentración, entrou todo, e en Sello, por exemplo, pois non. E a diferencia é abismal, parece que son parroquias distintas, cando ambas as dúas tuveron concentración parcelaria. Entón, ben, vamos pasar a votalo. Votamos o punto este. Que? Si, tranquila. Eu teño experiencia dirixindo plenos, se non a teño a esta altura, malo. Eu non. Ben, Paco, falta se vou votar. Vamos a ver, votos a favor, votos emitidos 18, a favor 9, non 2 do BNG, abstencións 7 de Compromiso e máis do PSOE. Paz e máis Carmen pois votan co grupo de goberno a favor. Por lo tanto, serían 11 votos a favor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 abstencións e 2 en contra. O punto 5 é o mesmo de Maceira. Non fai falta discutir o de Maceira, non? Votámoslo tamén. O punto 5. Votamos o de Maceira. Non, che. É o mesmo, é o mesmo un camiño, é parecido. Bueno, é unha parroquia. Non, eu creo que non. Ben, vamos a votar o camiño, pero esos camiños estes que están abandonados, ojalá estuveran cultivados. Abandonou os usos e costumbres. Os usos e costumbres. Eu teño camiños ali na miña aldea que deu de neno utilizábamos e agora están totalmente a monte de 30 ou 40 anos e non pasa ninguén por ele, ninguna cabra. Vamos a ver. A ver. A ver, votade. Estamos votando o punto 5. Pablo, non me sale o teu voto, nin o de Begoña, nin o de Avelino. No, este é o 5. No, pero é o punto 5, é o punto 5, Mario. Ben, mira, para que non haxa problemas, como temos dúas persoas conectadas telemáticamente e un rollo, imos votar a mao alzada os puntos deste pleno, porque senón imos ter complicación toda a vida. Vamos co punto 5, votos en contra. Vamos co punto 5, o camiño de Maceira. Votos en contra? O de Maceira. Votos en contra? Non hai. Abstencións? PSOE e a Compromiso. E a favor? O Bloque e máis o Goberno. Sí. Ben. Imos co punto 6, modificación de crédito. Perdón. O punto 6 é modificación de crédito, suplemento de crédito número 5. Queredes algunha aclaración deste crédito, deste suplemento de crédito? Non. Pasamos logo a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? PSOE e vos? Abstencións? Abstencións PSOE e Bloque, a favor? O Goberno e máis Compromiso. Porque eu creo que ao meterlle dúas persoas telemáticamente o sistema xa vai xustiño. O sistema, pero non vai a votación, o resto vai, O resto vai todo, non vai a votación, Entón, aprobámoslo por a favor o PSOE. En contra ningún, abstención.
Correcto. Imos co punto 7, bonificación do IBE para o tema da uso agrario, o IBE das granxas, como sabedes. Tamén hai que aclarar algunha cousa, se non votámolo. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, aprobámolo por unanimidade. Ben, xa che dixen nas comisións que xa yo explicara a Abelino. Vamos co punto 8. O punto 8 é a moción do Grupo Popular para manifestar o rexeitamento a calquera proposta que implique unha reducción sustancial de fondos europeos destinados ao sector agrícola no marco financiero plurianual. Ten a palabra o concelleiro portavoz. Abelino, ten a palabra. Bos días a todos. Hoxe, teremos aquí esta proposta, como non podía ser de outro xeito, para rexeitar rotundamente o primeiro borrador, primeira proposta que saliu da PAC. Creo que é importante que nos vayamos todos pronunciando, porque quedan 2 anos longos de negociacións e desde o grupo de goberno, desde o Partido Popular, desde o Partido Popular de Galicia, temos claro que Europa non pode avanzar se abandona os seus gandeiros e os seus agricultores. É, sin dúbida, que nesta proposta non pode avanzar de espaldas ás rexións, ás comunidades autónomas. É máis nestes días que eu creo que quedou claro que é máis necesario que nunca protexer a quen coida do noso rural, que son os homes e as mulleres que traballan nel e que manteñen Galicia verde e coidada, e que sin duda teñen que ver con tristura estas propostas feitas desde a distancia. Sin duda, a proposta presentada pola Comisión Europea para o marco financiero plurianual 2028-2034 é sinceramente decepcionante. Recentraliza fondos, dilúe prioridades e deixa as comunidades autónomas como Galicia fora das decisións que máis lle afecta precisamente a quen mellor coñece o territorio. Sin dúbida é un erro político de enormes magnitudes. Sobre todo porque a PAC non é unha subvención máis. É unha ferramenta vital para garantir a soberanía alimentaria, o equilibrio territorial, a loita contra o despoblamento e, sin dúbida, a preservación do medio ambiente de forma sostible. Pero máis importante, a PAC, inda que se estén engañados, non é unha subvención ao mundo rural. A PAC é unha subvención ás grandes cidades para ter alimentos a un precio asequible e para que o territorio estea coidada. E sin PAC non hai vida no rural e afógase o rural, pero a quen máis vai a sufrir as consecuencias, sin dúda, nun largo plazo, van ser as grandes cidades. Por iso, desde aquí, presentamos este rexeitamento a esta proposta da PAC e instamos, coa mellor das voluntades, aínda que é chamativo o silencio, a que o Goberno do Estado se poña a traballar e negocie nestes 2 anos que se abren a nova proposta da PAC. De forma totalmente construtiva e sin crítica ninguna ao Goberno do Estado, o que lle pedimos é que, neste caso, defenda a Galicia, defenda as comunidades autónomas e que permitan que nesta nova PAC as rexións, as comunidades autónomas sigan tendo o peso necesario, os gandeiros e os agricultores sigan tendo o peso necesario na PAC, porque calquera proposta que se faga das espaldas ás persoas que están no territorio, que coidan do territorio, que o habitan e que producen alimentos no territorio, vai a ser nefasta e negativa para o noso rural. Pola nosa parte, nada máis, esperemos que teñamos esta unanimidade en rexeitamento a este primeiro borrador que se presentou para a PAC 2028-2034. Gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Chámame moito a atención que comeces dicindo que hai que protexer a quen coida o rural cando deixastes nos incendios, na vaga de incendios, aldeas enteiras abandonadas, arderon casas, ardeu o noso patrimonio natural. O mellor exemplo que tedes para sair despois diso é a conselleira de Medio Ambiente que ven a Dozón a preocuparse polo Tecor ou a conselleira de Medio Rural que non aparece.
e digo a ti porque eres o responsable de medio rural, que tamén me parece interesante terte entre nós para que nos expliques este tipo de cuestións. Primeiro, a proposta ven da Comisión Europea, ben impulsada dende ali. Eu non sei se coñecedes a unha señora que se chama Ursula von der Leyen. Non sei se vos sona de algo, é do PP europeo, do Partido Popular Europeo, e non sei que votaredes, despois de todos estes discursos, é moi amiga de que Sánchez, votaredes cando nese momento vos chame a capítulo e vos diga votar aquí. Primeiro, a estrategia das dereitas, vos estades incluídos, é priorizar defensa fronte a rural. Iso primeiro. A ver se sabemos, e nos queda hoxe claro, de onde nos ven o regaliño. Para non irnos daqui cun discurso que é moi sentido pola túa parte, pero que logo as accións son outras. E logo, dentro desta moción, hai un momento no que pon textualmente que Galiza ven sendo exemplo de xestión responsable e eficiente no financiamento destinado ao apoio do rural. Mira, vouche dar uns exemplos, voulle dar de boa xestión da Xunta de Galiza en medio rural. O 70% das axudas dos plans de mellora foron rexeitadas a pesar de cumprir con todos os criterios o ano pasado. O 70%. Só o 3,5% dos gandeiros e agricultores teñen menos de 35 anos. O 3,5%, é dicir, dentro de uns anos imos ter unha crise que nos vai levar a onde nos estades levando vos durante todos estes anos de gobernos. Pecha unha explotación ao día de leite. A conselleira de Medio Rural está contenta, reúnese coas empresas lácteas, en vez de reunirse cos gandeiros e dicirlle por que acepta que sexamos os do Estado que menos cobramos por litro. A parte, si é unha risa, e sobre todo hai que rirse cando, Abelino, se penaliza as explotacións de pequeno tamaño, que as que nos rodean principalmente no Deza, pola produción. Por cantidade, penalízase, non por calidade. Outra cousa, votastes a favor do Tratado de Mercosur. Repito, van entrar toneladas de produto que non cumplen cos nosos requisitos, cos requisitos que a nós non son obligatorios. Queres máis tempo? Sí, un minuto. Tedes o país ás xestas, temos a superficie agraria útil moito máis baixa que a media europea. Non sodes capaces de poñer o país a producir. Se tivésemos que producir alimentos para nós, non seríamos capaces de producilos nin para un mes. E isto ocorre despois de 16 anos de goberno do Partido Popular. Xestionades as crises sanitarias do bovino e do ovino da peor maneira que se puido xestionar cando se fixo. Nin fostes capaces de facerlle fronte á lingua azul, nin fostes capaces de facerlle fronte á EHE, e quedou clarísimo. Foi unha auténtica vergonza, Belino. Incluso eiches ti nas noticias ca túa vaca protestando. Imagínate. Hai 4 millóns de euros do 2023 e do 2024 destinados ás explotacións ecolóxicas procedentes de fondos FEADER que non se sabe onde están. Desmantelades os centros de investigación agraria, como, por exemplo, Mabegondo. E senón, irlle preguntar aos profesionais que traballan ali e que son básicos para o avance do sector agrogandeiro. Impuxestes a obrigatoriedade da presentación telemática da documentación. Estabades moi preocupados porque os señores e as señoras non eran capaces de rexistrar os galiñeiros. Agora, que non sexan capaces de rexistrar a PAC telemáticamente preocupa-vos bastante menos. Eso non vos trae tanta preocupación. Así que, miren, entre a señora von der Leyen, que as súas propostas de menos alimentos, máis defensa, e vos, que cando vos chegan os fondos, non sabedes que facer con eles, e os xestionades de maneira bastante deficiente, temos un conxunto que para o rural é bastante perigoso a curto prazo, xa non digamos a longo. Nada máis. Gracias, Ariadna. Turno para o PSOE. Ten a palabra Anxo Álvarez. Vale. Moitas gracias. A ver, nós vamos a apoiar esta moción por varias razóns. En primeiro lugar, porque efectivamente tanto o sector agrícola como o sector gandeiro son dous sectores estratégicos para a LIN. Son dous sectores moi importantes económicamente, tamén son dous sectores moi importantes simbólicamente para todos os laninenses. E, en segundo lugar, imos a apoiar o que piden esta moción por pura coherencia, porque é o que ven
facendo o Partido Socialista dende o minuto 1, dende que se coñece, dende que se ten noticia, que a Comisión Europea propón recortar fondos para agricultura e gandeiría no orzamento europeo. Realmente, a maioría das cousas que vostedes piden nesta moción son iniciativas que xa puxo en marcha o Partido Socialista dende que se ten noticia destes recortes. Vostede di que é chamativo o silencio do Goberno. Avelino, bueno, voulle recordar algúns titulares, poucos, destes últimos 5 anos de goberno do Partido Socialista. Mire, febreiro de 2020, bloqueo en Europa por los presupuestos. España quiere recortes cero en agricultura. Novembro de 2023, España plantea blindar los fondos de cohesión y agrícolas de los ajustes del presupuesto de la Unión Europea. Xullo de 2025, el ministro Luis Planas anuncia que el Gobierno se opondrá con absoluta firmeza a que haya un recorte de la política agraria común. E un último e bastante significativo tamén de xullo de 2025. España rechaza subir el gasto europeo en defensa a costa de fondos regionales e agrícolas. O Goberno español manifestou o seu apoio ás organizacións agrarias que se movilizaron en Bruxelas en xullo de 2025. O Goberno español está a negociar con outros Estados membros da Unión Europea tentando artellar unha fronte común para opoñerse os recortes que propón a Comisión. Polo tanto, o compromiso do Goberno socialista está fora de toda dúda, é claro e é rotundo. E, dende logo, vai se dar a batalla durante estes 2 anos de negociacións que se abren para que os recortes non cheguen aos agricultores e gandeiros galegos e españois. Eu creo, sinceramente, que aquí todos estamos contra estes recortes e todos imos votar a favor da súa moción e en contra dos recortes que propón a Comisión Europea. Pero tamén creo que este é un debate político e non é, como dixo vostede, propostas que están feitas dende a distancia. Son propostas que fai o Partido Popular Europeo, a dereita europea. Non o digo eu, dio Moreno Bonilla, presidente da Xunta de Andalucía. Me da igual quien lo haya planteado. Probablemente lo han planteado compañeros nuestros del Partido Popular Europeo, a quienes respetamos, pero no estamos de acuerdo y lo vamos a decir alto y claro. Non están de acordo, solo faltaría. Pero, bueno, como dixo Ariadna, bueno, pero hai que saber de quen ven esta proposta. Perdona, Anxo, queres máis tempo? Espera. Sí. Porque, unha vez máis, as dereitas propoñen recortes e, unha vez máis, os socialistas opóñense con firmeza a eses recortes. Por lo tanto, repítese un vello esquema que xa coñecemos. E unha última cousa para rematar. Vostede é concelleiro de Medio Rural, aquí hai un concelleiro de Agricultura. Vostedes teñen algunhas competencias neste sentido e, desde logo, poden facer moito por promocionar a nosa agricultura e a nosa gandeiría. Anunciaron a creación do selo Lalín Calidade para poñer en valor carnes, lácteos e outros alimentos producidos en Lalín. Anunciaron que se crearía unha plataforma online para comercializar estes produtos dentro do programa Lalín Smart City. Anunciaron tamén que se dedicaría unha planta do edificio Manuel Rivero para a promoción dos produtos agroalimentarios de Lalín. Anunciaron outra planta do edificio do Manuel Rivero para apoiar a transformación dos sectores tradicionais estratéxicos. Entendo que se referirían tamén a agricultura e gandeiría. A mí gustaríame que aproveite a súa réplica o concelleiro de Medio Rural e que explique en que punto están todas estas medidas de apoio ao sector agrícola e gandeiro que no seu momento anunciou o Goberno de Lalín a bombo e platillo. Terminaches? Sí. Sí, gracias, Anxo. Ten a palabra Miguel Medela. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, pois esta moción está moi ben aquí para que todos votemos a manifestación de que non queremos que se rebaixen nin saquen as axudas, unha pode ser a da PAC, para que os nosos gandeiros que tanto necesitan, non? Porque creo que aos gandeiros agora mesmo lle sacamos unha axuda como pode ser a da PAC, pois mitad deles terían que cerrar as súas portas, non? Pero, dende logo, aquí, dende logo que vamos votar os 4 grupos a favor, pero onde se toman as decisións en Europa, alí en Bruselas, e dende logo que compromiso, pois, por desgracia, non temos representación, pero si teñen os 3 grupos que hai aquí, e é onde ustedes teñen que facer a forza para que o seu voto, pois, sigamos con esas axudas, non? Nós, desde logo, que vamos a estar sempre a favor
das axudas aos nosos gandeiros tan necesarias. Nada máis. Gracias, Miguel. Turno para Avelino. Ben, primeiro, quero facerlle unha reflexión a ver se aprendeu algo o señor Anxo. Ve como, desde o mesmo partido, se pode criticar e dicirse cando non está de acordo. A ver se no Partido Socialista aprenden, que sempre son moi sectarios. E ve como nós non temos ningún problema en dicir cando algo non está ben feito, é un simple concelleiro, ou un presidente dunha comunidade autónoma, ou o Partido Popular de Galicia. Gustaríame ver ao Partido Socialista de Galicia, ou a vostedes mesmos xa, que son máis humildes como o meu caso, criticar algunha vez a Pedro Sánchez e as cousas que fai. Ve como é posible, non salen sarpullidos, nin pasa nada, porque se digan as cousas que non están ben feitas. Señora Fernández, vostede fixa aquí unha descripción, como sempre, do rural, a que fai sempre o Bloque Nacionalista Galego, que en parte está ben que fagan esa descripción, que xa ninguén lles cree, dese rural que pintan, na que todo é negro, na que todo é oscuro, e na que todo é un drama, e por suposto que hai moitas cousas que solucionar, pero para nada existe ese rural que vostede pinta. Mira, dicíame vostede, é que non quero entrar nesa polémica, pero hai que ter valor para vir preguntar aquí e dicir o que dixo sobre a conselleira de Medio Rural. Sabe onde estaba a conselleira de Medio Rural? Nos centros de mando, dirixindo os voluntarios, recollendo comida para darlle aos animais. Sabe onde estaba a súa líder? De vacacións, as cales interrompiu para convocar unha manifestación. Mentras Galicia ardía, os do bloque que estaban eran encargados de montar unha manifestación. Iso era o que estaban facendo vostedes, mentras a conselleira de Medio Rural estaba traballando e sacando as axudas e ser os primeiros en sacar unhas axudas enormes en Galicia para os nosos gandeiros, os agricultores e para o rural. Iso era o que estaba facendo a conselleira de Medio Rural. Estaba vostede, e que ese sectarismo non nos deixa, sí que o vin, señora Fernández, o seu sectarismo non nos deixa ver, criticando os cazadores sempre, con esa obsesión. Mire, os cazadores hai que protexelos, sabe por qué? Porque fan bastante máis polo mundo rural, polo monte, que fan moita desa xente que vostedes protexen, porque eles fan estivadas no monte, eles fan desbroces, e é fundamental protexer a un colectivo que vostedes discriminan, que vostedes sempre están en contra del, como é o colectivo dos cazadores. Porque a xente da caza non só pensen que hai que ir cazar un domingo. Os días que chove van ao monte, coidan dos animales, fan soltas, fan desbroces, e son unha parte e unha pata fundamental da conservación do noso monte. Por moito que lle doia, iso é a realidade. Inda que vostedes están empeñados en criticalo un día sí e outro tamén. Claro, fala vostede de que no rural de Galicia non se queda nadie. Bueno, oxalá se quedara moita máis xente, pero comparado con outros sitios estamos moitísimo mellor. Solamente no ano 2024 resolveronse 413 incorporacións de xente nova, de mozos e mozas que se incorporan ao medio rural. Búsqueme vostede unha soa comunidade en toda España que soamente no ano 2024 incorporara a máis de 400 mozos e mozas ás súas empresas asentadas no rural, que ese é o que necesitamos e a xente que necesitamos no rural, a que vai para traballar nel e a que vai traballar nel e a que o vai coidar. Esa é a que necesitamos. Podería entrar aquí, é que vostede, é que dixo tantas cousas, señora Fernández, tantas cousas, que claro, está moi ben o discurso que vende, pero choca ca realidade. A lingua azul, claro, por suposto que foi unha situación que ninguén contaba, porque evidentemente, polo clima, cada día temos máis mosquitos e bichos, e non lle vou explicar a vostede que veñen de outros sitios e que nos están provocando diferentes enfermedades, este ano xa é outra enfermedade nova, pero bueno, como actuou desde Galicia, como se actuou cos protocolos que se fixeron en Galicia, hasta a vacunación gratuita que se fixo, que non se fixeron noutras comunidades autónomas, claro, é certo que vostede, eu tamén quería ter un helicóptero na miña casa, pero non é posible ter un helicóptero na miña casa. Entón, a Xunta de Galicia traballou e fixo, dentro das posibilidades, o que había que facer. E unha vez máis, foi referente a nivel nacional, e hasta o reconoceu o Ministerio de Agricultura, Galicia foi referente sanitariamente, e somos unha comunidade que vostede o sabe, sanitariamente a comunidade galega é unha das mellores comunidades de España, tanto nos protocolos de vacinación como o estatus sanitario que ten Galicia. E iso é o dato, esa é a realidade, e iso é incontestable, que Galicia somos unha referencia no eido sanitario e na clasificación sanitaria do noso ganado, e iso é gracias aos gandeiros e gracias ao traballo da Xunta de Galicia.
Mire, non lle vou entrar en máis polémica. Nós, como sempre, desde o Partido Popular, seguiremos traballando, seguiremos axudándolle á xente e vostedes sigan pancarta intentando prender lume na calle, inda que creo que desta volta non lle saliu moi ben e a xente tampouco lle comprou moito o seu discurso. Moitas gracias. Pois moi ben. Para rematar este punto, confirmar que antes de nada un apunte, Miguel, no tema da concentración parcelaria, ao mellor interpretouse que eu dixen que decidían os veciños. Non, quen decide é o Concello. O Concello é o que pide que núcleos rurales entran ou non entran na concentración parcelaria. Agora ben, nós facemos unha consulta para ver se a maioría dos veciños están de acordo. Se non pedir que entre un núcleo rural cando non queren os veciños que están ali que entre é matar as moscas a cañonazos. Entón, nós imos pedir, que non pide o Concello, nós imos pedir que entren os lugares onde os veciños, a gran maioría, queren que entre, porque se a maioría non queren que entre, é mellor non metelo. Entón, que non pide o Concello, pero, lóxicamente, a consulta de facerlle aos veciños, sí. E cales núcleos entraron? Vale, bueno, é igual. Pero é que en Vilatuxe non... Ah, era outra. Sello. Vale. Ben, para rematar o punto este, non cabe duda que Galicia, igual que o resto en xeral de España, pero a España gandeira, por así decirlo, queda moi perxudicada nese borrador que ahora mesmo non está de acordo ninguén con el. Eu podo lles decir que este venres, motivo polo que tuvemos que cambiar o pleno pa hoxe, houve unha comparecencia do ministro polo tema dos incendios, e eu, como estou na mesa, que son vicepresidente desa comisión, estaba á súa esquerda, e tuve oportunidade, polo menos nas etapas de descanso, de compartir con el algunhas cousas. Entre outras cousas, o ministro está tan desacordo ca PAC na materia gandeira como a nós. Non teñades ninguna dúda. Que ocorre? Que, bueno, Europa é o que é Europa, non vos engañedes. Europa, a von der Leyen, pois, quen apoiou está aí claro quen apoiou. Por lo tanto, a parte que levase moi ben con Pedro Sánchez, o sea que non vai haber ningún problema, porque xa encanto que Pedro Sánchez... Que sí. Pero digo que, ademais, a von der Leyen levase moi ben con Pedro Sánchez, non cando Pedro Sánchez lle diga que isto perxudica a España, ou mellor por falle caso. Bueno, o que digo é que o ministro constame que non está de acordo, constame a nivel persoal, porque tuve, como vos digo, o venres, hasta tomamos café xuntos, estivemos ali, bueno, falando na parte que tocaba fora da comisión, e cando acabou, dixe, bueno, dá a sensación de que neste tema da PAC estamos todos de acordo. Sí que estamos todos de acordo. Entón, por parte do ministro non hai ninguna dúbida, iso quere dicir que o goberno tampouco está de acordo con esa PAC, e nós non estamos, por suposto, de acordo con esa PAC, porque, obviamente, saímos perxudicados. Ahora ben, xa se sabe que Europa, cando sale perxudicado, se dentro dos perxudicados tamén vai a Alemania, hai unha visión. E se non vai a Alemania, pois hai outra visión. Entón, non cabe dúbida que a locomotora máis importante que ten Europa ahora, sin dúda, é a Alemania, e é un tema a ter en conta. Así que confiemos en que haxa sentido e que ese borrador se poida cambiar. Algúnas cousas vanselle cambiar, outras non se van a cambiar. E, Ariana, eu entendo que vostede, como parlamentaria autonómica, faga ese tipo de discurso, pero eu asegúrolle que tanto a Conselleira de Medio Rural como Alfonso Rueda estuveron aplicados ao máximo na vaga de incendios. Mire, vostedes son moi novos, pero os que xa levamos moito tempo nesto vivimos vicisitudes ao largo de toda a nosa vida política, algunhas delas que eu pudíallas contar en primeira persoa porque as vivín eu. Sendo eu presidente da FEGAN, houve unha vaga de incendios criminal no ano 2007, gobernaba o bipartito,
E recórdome cando Suárez Canal me chamou a min como presidente da FEGAN para que votáramos unha má aos concellos e despois chamoume Touriño. Por certo, levei unha multa de tráfico por vir, chamoume Touriño como era o presidente, le paso al presidente, si, pásame ao presidente. E viña falando por teléfono, pilloume tráfico, e paguei unha boa multa e máis quitaronme 3 puntos. Acórdome perfectamente. A única vez que me quitaron 3 puntos por vir falando con Touriño ali por... A única vez que me quitaron 3 puntos, pero xa o recuperei, Pero quero dicir que acórdome daquela vaga que ardeu Galicia tamén parecido, non? Eu que digo é que, a ver, botar a culpa do abandono do medio rural un partido ou outro forma parte da labor, digamos, de goberno e oposición. Cando eres goberno, non me acordo porque tamén o disco duro tamén se vai deteriorando co paso dos anos. Entón, pois, xa non me acordo exactamente por onde viña a cita, pero eu acordome dunha cita que decía: cando era niño pensaba como niño, ahora que soy adulto he dejado atrás las cosas de niño. Ben, é unha cita de algún erudito sin duda importante, que agora non me lembro mesmo do nome, pero cando un é oposición, pensa como oposición, e cando é goberno, pensa como goberno. Non nos engañemos. Entón, con estas condicións que se deron este ano, estuvera quen estuvera no goberno, houbera tido un problema parecido. Ou acaso pensades que se en vez de estar gobernando o Partido Popular neste momento estuvera gobernando só o Bloque, que ibades coutar os incendios mellor que se coutaron? Non, porque Galicia ten bastantes medios, proporcionalmente a comunidade que mellor dotada está para combatir os incendios, e ten bastantes medios, ten bastantes bons profesionais, e simplemente que se dou un cóctel pois imbatible como se dou naquele momento no ano 2007, que vos non vos acordará, pero a mí sí me acorda dos problemas que tivéramos. Así que, sin máis, vamos a votalo. Confiamos en que non a von der Leyen, que a von der Leyen vai facer o que lle poñan ali encima da mesa. O comisario de Agricultura pois bote unha mao e vexa que España, pois, que salimos moi prexudicados, e como ben sabedes, pois, cando se prexudica o rural, prexudicase España. Así que vamos a votalo, e agradecervos, se votades a favor, pois agradecervoslo moito. Sí, vamos votar a mao alzada. Vamos votar a mao alzada. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Aprobámoslo por unanimidade. Apróbase por unanimidade dos 20. Imos co punto seguinte, que é a moción de compromiso para que se adapte un proxecto de reforma da Rúa B e se realice un estudo plan de tráfico. Ten a palabra Rafael Cuña. Moi ben. Digo que o señor alcalde hoxe deixou un titular, sen dúbida, recoñecendo que comeza a ter o disco duro deteriorado. E iso, bueno, pois está ben que... Dixo vostede, non o dixen eu. Eu creo que non hai naide que o utilice, que non se lle deteriore un pouco. E a Abelino decirlle que dixo que non... que lle gustaría ter un helicóptero na casa, coa cantidad de medios que pediu a Xunta ao Estado para a extinción de incendios, casi pode telo perfectamente en breve. O sea que desexolle moita sorte que se llo dan, claro. Bueno, moi ben, pasando a cuestións máis serias, esta é a segunda vez que este grupo trae a pleno a cuestión relacionada coas melloras na Rúa B. Estamos falando da que probablemente sexa a rúa con máis densidade de población a día de hoxe en Lalín, unha rúa que comezou a facerse nos anos 70. Estiven estes días repasando hemeroteca a este respecto. No ano 2009 o propio goberno de Lalín, presidido en aquel momento tamén por José Crespo, sacaba unha especie de plan de melloras, chamábanlle ecovías en aquel momento, para facelo decían, en 6 puntos concretos da Rúa B, con espazos verdes, tamén con plazas de aparcamento, os lombos de burro que despois foron posteriormente rebaixados. Eu creo que
é un proxecto que quedou seguramente ben intencionado, pero que quedou a medias, e eu que vivo moi cerca da Rúa B, e que paso bastante por ali camiñando, de xeito casi permanente hai veciños que se queixan da situación desa rúa, non? De que é manifestamente mellorable. Eu sei que este grupo ao que represento pactou co goberno a xenda urbana, a cuestión da que estamos a favor, das amendoas centrais tamén, que probablemente sexan prioritarias para despois ir desenvolvendo outras zonas de Lalín, pero consideramos que a día de hoxe a rúa con máis densidade de Lalín debe ter unha atención especial. Estamos vendo como en toda Europa se está practicando cuestións como a plataforma única, que eu creo que é unha rúa absolutamente ideal para esta cuestión, despois que se estudie un plan de tráfico, porque creo que se dan todas as circunstancias necesarias para que esa rúa poida ser valorada como de dirección única en, evidentemente, coordinación con outras rúas achegadas da que estamos falando, e despois que seguramente é o dedo tapando a lúa, pero creo que no ano 2025 roza o ridículo que esa rúa se siga chamando Rúa B. E a mí me gustaría que hoxe, en este pleno, porque sei que no fondo estamos todos absolutamente de acordo con esta cuestión, e ninguén pretende, non é o meu caso, non é o caso de quen lles fala, apuntarse un tanto político, pero eu creo que podíamos salir deste pleno hoxe con un acordo de que esa rúa, por consenso, pase a ter o nome do pai da patria galega, que pase a chamarse Rúa Castelao, cando a Rúa Castelao en estes momentos é unha rúa pequena que non viven veciños ali, e pode denominarse probablemente a rúa máis importante que queda en Lalín, sen nomenclatura, chamarle Rúa Castelao en homenaxe ao pai da patria galega. E isto que quería plantexar unha moción propositiva, unha moción constructiva, que me gustaría que valorasen o resto de grupos, tendo claro que nós temos pactado tanto a xenda urbana como comezar pola amendoa central, que nos parece ben, pero queremos que xa chegou o momento darlle un impulso, insisto, á rúa con probablemente máis densidade de poboación no casco urbano de Lalín. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Paco Vilarillo ten a palabra. Bo día. Non sei, nesta moción estamos totalmente de acordo, e estamos totalmente de acordo porque é unha proposta que o BNG levamos facendo desde hai moitísimos anos, incluso poderíamos etiquetala unha proposta histórica, tanto que o seu amaño como aínda máis o que é poñerlle o nome a esta rúa, o nome de Castelao, non? Un nome que, efectivamente, igual na definición que facía o portavoz de Compromiso aí, recai o problema para non facelo, non? Non, senón non llevemos ningún problema, é que, desde logo, un goberno como este non faga a realidade algo que sabe que tería o consenso absoluto da corporación, non? E, desde logo, non será por non pedilo. Eu creo que desde sempre, eu polo menos desde que milito no BNG, que xa choveu, sempre pedimos para esta rúa este nome, non? Polo tanto, creo que se non se fixo é porque non quiso o Partido Popular, e, en todo caso, creo que efectivamente podemos sacalo e así sería idóneo por consenso sin ningún problema, non? Respecto ao do arranxo da rúa, nos chegamos a presentar, creo que nestas eleccións últimas, nas anteriores, até un proxecto, unha proposta de actuación nesta rúa, incluso cuantificada económicamente, e facíamos a proposta, se non me lembro mal, en 3 anualidades, polo coste importante, porque é unha rúa, obviamente, dunha extensión importante e, polo tanto, sería unha cuantía importante esa actuación. Eu creo que, desde logo, a xenda urbana da que o BNG é máis que evidente que non participou e que é moi contrario a ela, porque entendemos que é un bluff. Vamos xa pasamos o Ecuador deste mandato e vemos como non hai absolutamente nada, é excusa para non facer nada para este goberno, porque, máis, o problema non é poñer etiquetas, senón o problema é que vostedes defenden un modelo arcaico de mobilidade urbana e, desde logo, a xenda urbana a vostedes o que lle permite ter esa excusa para, como se está demostrando, non ter ningún avance ao respecto, non? E tamén, obviamente, resultado da súa
nefasta xestión económica que non lle dá músculo para poder actuar, neste caso, nunha rúa tan importante, cunha cuantía tan importante, non? Mira, aquí hai moitísimas rúas que hai que actuar. E a Rúa B é máis que evidente que é unha delas. E, desde logo, as excusas que vostedes poñen non valen. Nos temos ya te proposto sentarnos a consensuar prioridades de rúas, pero cunha finalidade, non actuar un ano nunha rúa, noutro ano noutra, sin, desde logo, ter unha cohesión e que responda, desde logo, un modelo que sexa de futuro. Bueno, vostedes recitaron sistemáticamente esta proposta do BNG e, polo tanto, creo que era un bon momento, desde logo, para que se deran conta que hai actuacións que, ademais, son resultado da súa política urbanística nefasta ao longo dos anos de favorecer a especulación clarísimamente, un modelo, desde logo, que perxudicou clarísimamente o interés xeral deste Concello e, polo tanto, creo que sería moi interesante que admitiran o seu fracaso de modelo urbano, que hai que cambiar radicalmente neste sentido e que, evidentemente, hai prioridades e nos entendemos que a Rúa B é unha delas, sin dúbida ninguna. Gracias, Paco. Turno para Caballero Soe. Doullo a Mario. Mario, ten a palabra. Gracias, moi bons días. Ben, estamos ante unha moción que presentan os compañeros de Compromiso que xa veu a pleno, foi aprobada por unanimidade. Efectivamente, seguimos sin coñecer ningún tipo de avance, como nos recordou o portavoz de Compromiso. E nós non só estamos a favor do arranxo, os mellores da Rúa B, e tamén, por suposto, do cambio de nome. E tamén nos parece boa proposta a de Castelao, pero a Comisión do Rueiro creemos que xa ten outro nome decidido, que despois, imagino que non lo dirán. Dende o noso grupo sempre apostamos pola humanización das rúas, humanizar e dinamizar. A Rúa B a que se refire esta moción é unha das rúas da nosa vila con maior densidade de poboación, polo tanto, merece al menos un estudo. Humanizar sirve para alcanzar unha aceptable calidade de vida na rúa, para pasear, trasladarse, comprar, descansar, etc. A fórmula é sinxela: aceras anchas, arbolado, xardíns, iluminación, bancos, etc. Cidades como A Coruña, Lugo, Pontevedra, entre outras, son un claro exemplo de humanización. As directrices europeas para reducir as emisións camiñan neste sentido. Unha vila onde se aposte pola humanización é unha vila con vida, con dinamismo, sempre irá en beneficio dos negocios e das persoas. Neste sentido, para que dicha humanización sea efectiva, estamos tamén de acordo en que se estude técnicamente a posibilidade de que a rúa pase a ter circulación nun só sentido, porque esta medida permitiría reducir o volumen de tráfico, gañar espazo público para peóns e ciclistas, disminuir ruídos e contaminación e mellorar a seguridade vial, especialmente para nenos, nenas e persoas maiores. Ademais, as rúas paralelas e transversais amplias permitirían unha fluidez do tráfico, non ocasionarían persuizo á circulación da vila. Humanizar unha rúa, preparala para dar prioridade aos peóns e facer unha rúa habitable, respetuosa e de convivencia. Isto repercute positivamente na calidade dos seus habitantes. Así que, ben vidas sexan estas propostas para facilitar a convivencia. Polo tanto, e remato xa, nos anunciamos que votaremos a favor desta moción, outra vez que presentan os compañeros de Compromiso, por considerar que canto menos merece un estudo por parte deste Goberno. E, por suposto, estamos a favor tamén dun cambio de nome máis atractivo que a rúa ben o merece. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Turno para o concelleiro delegado de Urbanismo, Pablo Areán. Non pises, ti xa vos dou a... Bos días a todos. Miren, propoñen vostedes 3 puntos nesta moción, que se redacte un proxecto na Amenda Central que se inclúe e coordina dentro do plan de tráfico e que se estudie o ordenamento desta rúa. Iso é exactamente o que nós queremos facer e o que nós propoñemos, ben o saben. Nos anunciamos que queríamos facer
a Gran Plaza e mercamos os terreos. Encargamos xa o proxecto para a redacción da demolición das dúas casas para liberar o espacio. Encargouse tamén o proxecto da primeira fase da amendoa central, que ademais recolleuse en prensa recentemente, o titular, el Ralín encarga a redacción da primeira fase da amendoa central. O proxecto afectaría las calles Pintor Laxeiro, Molinera, Rosalía de Castro. Precisamente na liña que vostedes propoñen, humanizar esas calles, plataforma única e facela un poquinho máis amable. Esta primeira fase tamén leva aparellada un estudio do tráfico, que tamén vai incluído dentro dese plan de tráfico. Estánse crear tamén un montón de estacionamentos repartidos por todo o casco, precisamente para aliviar tamén a carga de tráfico, que é importante no momento da construción das rúas, para liberar esas rúas que terían unhas obras, e despois a posterior tamén para liberar ese tráfico. Que quero dicir con isto? Nós anunciamos que íbamos a actuar na amendoa central e isto son probas que realmente non era palabrería, realmente son feitos que confirman o que estamos a facer. É dicir, na liña que vostedes propoñen nesta Rúa B, que forma parte desta amendoa central. Pero sí que é verdade, non podemos tampouco enganar a ninguén. Nós temos que construir e facer de forma progresiva. Ímolo a facer desde dentro cara fora, ordenado, co plan que nós temos por diante. E, por suposto, tamén lle tocará a Rúa B no seu momento. No tocante ao cambio de nome da rúa, xa o noso alcalde, como ben saben tamén, comentou en diversas ocasións que quería renomear esta rúa e tamén outras. Nós xa temos unha serie de propostas, non solamente para esta, senón para outras rúas, e sería ben debatilas na Comisión do Rueiro ou no medio que teñamos en consideración e facelo o antes posible. Estamos de acordo en que iso é interesante e sería lóxico facer. Pero tamén é certo que todo isto que estamos a falar non se trata solamente de ideas e de intencións, trátase tamén de prazos e de financiación. Falaba vostede da axenda urbana, unha axenda urbana que aprobamos co seu apoio, pero non co apoio nin do BNG nin do Partido Socialista. A Axenda Urbana é un documento estratégico de futuro, pero tamén é un documento que nos permitía ter ventaxas importantes a hora de conseguir subvencións europeas. Que sucede? Chegaron os cartos e o Goberno do Estado, o Partido Socialista cos seus amigos, teñen secuestradas estas axudas a día de hoxe. Os prazos son cada vez máis curtos. O Goberno do Estado que ten secuestradas estas axudas estános apretando cada vez máis, está impedindo que levemos adiante os nosos proxectos. E vostedes son conscientes, perfectamente conscientes, que se tiramos xa estes cartos, posiblemente gran parte da amendoa central xa estivera executada. Moito me temo que ao final vámonos a arriscar a unha sanción incluso de Europa polo secuestro insistente destes presupostos, destes cartos que non acaban de desbloquear. Nos votaremos a favor desta moción, porque é a liña na que nós queremos traballar, no que xa estamos traballando, pero sí que é verdade que non podemos engañar a ninguén, non nos poñemos prazos, porque, como vemos, non todo depende de nós, interésanos facelo o antes posible e así o intentaremos. Moitas gracias. Gracias, Pablo. Turno para Rafael Cuña. Bueno, digamos que ponme un pouco nervioso escoitar no pleno que hai partidos secuestradores. Partidos secuestrados. Eu non sei, teño a mellor das consideracións do Grupo Socialista tanto a nivel local e o meu respeto tanto a nivel estatal. Insisto, concelleiro e señores membros do Grupo de Goberno, señor alcalde, que temos pactada a amendoa central, porque queremos en ese proxecto. É certo que PSOE e BNG legítimamente non están a favor, pero a nos parecenos un avance, sobre todo pola cuestión que dixo moi ben o concelleiro do urbanismo, de poder acceder a fondos europeos para poder facer estas melloras, que sen esta ferramenta da xenda urbana pois sería técnicamente imposible. Despois, o que plantexa este grupo, entre outras cousas, é que ao mellor este mandato pódese facer o proxecto de mellora da Rúa B e comprometerse no seguinte mandato, goberne quen goberne, pois a irlo facendo por tramos, porque tamén somos conscientes das limitacións económicas e as necesidades que ten este concello. E despois, decirlles que levamos falando xa moitos meses do tema da Comisión do Roeiro, que non acaba de ir pa diante, e eu pido en este momento que se reúna durante o mes de setembro, se é posible, xa unha Comisión do Roeiro,
para consensuar unha serie de nomes e decir que nós, co grupo de goberno, temos máis ou menos pactado que se pode chamar Rúa Castelao a Rúa B, Rúa Presidente Manuel Fraga, Presidente, insisto, Manuel Fraga, recollendo a súa trayectoria como Presidente da Xunta, non a anterior a ser Presidente da Xunta, e tamén a Rúa Manola Veledo e a Luís Quinteiro Fiuza, é a que temos falado entre o Goberno e Compromiso, e que se levará, supoño, que a Comisión do Rueiro para intentar consensuar estes nomes. Nada máis, moitas gracias. Pois moitas grazas. Con respecto ao que decía o señor Cuiña, o mellor interpretouseme mal cando dixo que tiña o disco duro. O disco duro. A ver, eu quero dicir que non é o mismo estar dentro da iglesia que repinicando. Se está repinicando, tens que estar fora. Entón, é o que quería decir. Entón, non me acordaba porque o disco duro non é que funcione, é que durante toda a miña vida meténdolle cousas ao disco duro chega un momento onde tanto eu e pasarávos a vos por moi novos que pensedes que sodes que chega un momento onde algunhas cousas por xa tes. É como me quedou remoendo a idea, quedoume remoendo cando era niño, pensaba como niño agarrei e preguntarlle agora xa resolve todo o ChatGPT e díceme o ChatGPT dice que iso é primeira carta dos Corintios, capítulo 13, versículo 11. Claro, eu tantos anos no seminario, escoitei no varias veces ao largo da miña vida, por iso tiña o cenido de que había Cuando yo era niño, hablaba como niño, pensaba como niño, razonaba como niño. Cuando llegué a ser hombre, dejé atrás las cosas de niño. Eu sabía, pero non sabía se era de algún filósofo, de algún tal, e resulta que é a carta aos Corintios. Pero, en todo caso, o que quero dicir é que aínda me normal, o disco duro aínda me vai funcionando bastante ben. Non me podo queixar se o comparamos con... Perdón? Sí, non. O disco duro externo hai que meter os discos duros externos os xustos, que despois, cando un mete discos externos, non se controlan os discos externos. Non, por iso che digo, os discos chegalle ben o que ten cada un, o que temos cada un, e o que non cabe duda é que cando estás na oposición, faz a labor da oposición, que é o que lle pasa ao Bloque, que non quere estar na oposición, en Galicia, e cando eres goberno, pois faz a función do goberno. E se algún día cambian as tornas, pois vai ocurrir ao revés. Como ocorreu aquí, eu cando era oposición actuaba como oposición, e cando deixei de ser oposición actuo como goberno. E iso pasalle a todos os grupos políticos, digades o que digades. Ben, vendo a moción de que presenta Compromiso. Eu non podo dar datas, Rafa. E non podemos dar datas porque, mire, entre outras cousas, pedimos para a almendra central, ou dentro dese proxecto europeo, con cargo ao que a idea que tiñamos do que pactamos con Bosco, da xenda urbana, pois pedimos unha serie de cousas. E recordo, nos pedimos 15 millóns de euros. Xa sabemos que non nos van dar os 15 millóns de euros, pero darános algo, pero non sabemos o que. Cal é o problema? O problema é que, aínda que os do PSOE lle coste reconocelo, o goberno está parado, porque está ocupado noutras cousas, menos importantes. Entón, vamos a ver, mire, palabras de hai 3 días. Unha persoa que temos para contacto destas cousas. Buenos días. Hoy terminaba el plazo de 6 meses para dictar resolución de los PAI y no han publicado nada. Tampoco hay nadie en el Ministerio para dar información. Supongo que las vacaciones. Toca esperar. Esperemos que sea por pouco tiempo. Un saludo. Ese é o que nos di o noso informador polos planes europeos. Terminou o plazo dos 6 meses e non se comentou nada. É dicir, decían que no mes de xullo que iba a sair. Non saiu nada. Que iba a sair no mes de agosto. Non saiu nada. Terminou os plazos 6 meses. Non hai comunicación ninguna e nós ainda non temos a resolución europea. Que vai a ocurrir? Que cando non la dean, saben vostede que ten que estar prácticamente adxudicado, ou sea, funcionando a final do 27. Vai ser imposible. É dicir, cando agora resolvan, imagínense, que resolvan agora no mes de setembro o proxecto europeo, a primeira parte ten que estar finalizada no 27. Non nos vai dar tempo. É imposible.
pero considerando a prórroga que che dan un ano ou dous, un proxecto desta envergadura, nós ainda temos que encargar os proxectos. Imagínese que de repente agora non lo conceden. Encargar os proxectos como pouco, botalle 3 meses. Uns proxectos dunha certa dimensión, salvo da Plaza de Abastos que o temos redactado. Pero os outros, botalle 6 meses. Logo botalle as aprobacións, botalle os permisos sectoriais, que un permiso de patrimonio pode tardar en torno a un ano, e que un permiso de Aguas de Galicia, etc. Entón, ao final, cando agora se encarga o proxecto, se tuvera o proxecto feito, que non nos temos feitos nin nós nin ninguén, e tuvera os permisos sectoriais, poderíanos dar tempo, pero se non, é imposible. Entón, cal é o problema? O problema... Para nada, eu supoño que, non lles caeralles a cara de vergonza se agora cando nos resolvan, imagínese que se resolve en setembro, que nos digan que ten que estar executado a final do 27, porque saben que é perfectamente imposible. Nos daremos exudicado a Plaza de Abastos porque temos o proxecto feito e temos os permisos sectoriales xa concedidos. Entón, eso sí que poderemos exudicar, pero en todo caso, o resto é o que nos dan e, por lo tanto, vai depender moito deso. Eu xa lle dixen, creo que o dixen neste pleno, e quero que quede claro. A nosa idea, claro, que é executar o 100% da almenda central, executar a Gran Plaza, executar do lado de baixo do Lalín Arena, os terreos que expropiamos, e facer as 7 áreas parroquiais, non? Ben, non cabe dúda que esa é a nosa idea. A onde vamos chegar? Onde nos cheguen os folgos. Se temos folgos, imos máis adiante, e se non quedámonos antes. Eu podo lle dicir que a primeira actuación, digamos, potente da área central vai ser da Amendoa Central e se nos dan o proxecto europeo que nos darán executar a Plaza de Abastos e executar o entorno da Plaza de Abastos, o que é a calle Rosalía de Castro, plataforma única, quitarlle os pedroulos que se tropezan neles, como habíamos falado xa máis dunha ocasión, moer o asfalto que hai ali e botarlle unha capa de cemento, humanizar, digamos, porque as tripas están feitas todas fixémolas no ano, creo que 13 ou 12, ou incluso antes, están todas novas, polo tanto, primeiro atacaremos a calle Rosalía de Castro e a Molinera. Esas van ser as dúas primeiras que ataquemos xunto ca Praza de Abastos. E logo iremos indo, a nosa idea é que a emenda central contemple entre a rúa Ramón Aller e a rúa B, ambas inclusive, e coller desde os cabalos, máis ou menos desde onde están a escultura dos cabalos, que ali a carretera nacional, aínda que queres actuar non che deixan, ti a calle Arenal ou a calle Puente, que boa falta lle facía, non a poder fazer de plataforma única que non che deixa o Estado, porque é carretera nacional 525, o que é a calle Puente nacional 525 e a calle Arenal é nacional 640. Por lo tanto, hasta aí podemos ir, máis de aí non podemos ir. Entón, salvo que se faga a circunvalación que está aprobada por parte do Ministerio, por acima de Goiás, entón nos poidan ceder ao Concello o que son, que sea unha aspiración que temos, que nos poidan ceder a rúa Arenal e máis a rúa Puente, que a poidan ceder para o Concello. Pero iso vai ser cando este feita a circunvalación, senón antes non. Entón, ali, a emenda central iría desde os cabalos, pola calle Ramón Aller, pola calle Matemático Rodríguez, e máis hasta a rúa B, hasta a calle Avenida de Bos Aires. Todo ese paquete que quede no medio sería o que consideramos a Amendoa Central. E iso vai irse facendo en fases. Cando lle vai tocar, eu non me podo comprometer porque non sei nin os fondos que temos, nin onde os podemos quitar. Hai o plan Concellos, que é unha parte importante que pon a Diputación, hai os fondos europeos, que a ver o que nos dan e cando non lo dan, e despois hai os distintos convenios que podamos firmar ca Xunta de Galicia. Son 3 as vías onde podemos quitar financiación. E eu vou a explorar, e o que lle podo asegurar é que o que consiga calquer outro concello similar, nós ímolo conseguir como mínimo eso ou máis. Eu espero que máis. Entón, temos a idea de facelo, pero sobre a data non me quero comprometer porque non podo. E despois, con respecto ao do nome da rúa, sí que vamos a ter unha reunión, eu calculo que en setembro, a Comisión do Rueiro, máis que a Comisión do Rueiro, non a Comisión de Voceiros, porque a Comisión do Rueiro non existe, vamos ter... E temos que falar o que levamos falado de rúas esas todas pendientes, o tema de Castelao, e o de Castelao xa saben que a disposición do Goberno
é de que a rúa que ten, que é moi pequena, que non é acorde, encima nun ano como este ano, donde eu creo que máis ou que menos nadie cuestiona a figura de Castelao, pois ao mellor sería rematar o ano deste ano 25, cunha rúa nova para Castelao. A rúa B ou outra, xa o discutiremos. Eu non me comprometo a un nome nin a outro para ninguna das rúas. Vámonos sentar, vámonos ver, eu vou intentar, se damos chegado a un acordo, pois de máximos perfecto, e se non, pois será de mínimos, pero estamos os grupos todos de acordo en que a rúa Castelao, pois cambiala para outro sitio. Así que, sin máis, vamos a votaro. Votos en contra, non hai votos en contra, abstencións, non hai abstencións, a favor, votamos todos, aprobámola por unanimidade. Ben, eu non teño ninguna dúbida. Pero eu non teño ninguna dúbida. Eu non teño ninguna dúbida nese sentido. O Bloque diría que votaba el. O PSOE, creo que o PSOE non impide o voto de Castelao. O PSOE non é. Se vivira, votaría o Bloque. Podería ser votar entre o Bloque e o PP. Desde logo o PSOE non o votaba, No. Digo, a ver, porque sodes os que... Pero, oye, eso pode ser... Eso pode ser. Mario, non che por aí. É que vos facedes oposicións para todo eso, non me jodas. O PSOE de Ceferino Díaz, non. O que, por certo, tiña unha boa amistade con el. Vamos alá ca seguinte moción, moción do PSDG-PSOE para a situación da seca. E logo, oye, Alba, a ver se nos pode decir cando van resolver os proxectos europeos, porque todo Dios está en ascuas, pero falamos en España, estamos todos os concellos en ascuas, porque isto tiña que resolverse en xullo, era o tope, e ainda non temos ninguna notificación. O problema é que no Ministerio non din nada. Pero bueno, eu supoño que algo que nos darán os 15 millóns, eu non quero ser iluso, pero a ver se nos deran tan siquiera a mitad. Imos ca vosa moción. Moción do PSDG-PSOE sobre a situación da seca. Ten a palabra, ten a palabra Alba Forno. Do que dicía, eu estou convencida de que non é que algo vai a chegar, é que xa dixeron moitas veces que non iba a chegar nada, ao final chegaron. Que non iba a chegar nada, non te entendín. Digo que dixeron moitas veces que de fondos europeos que ali non iba a chegar nada e vemos como ata agora foron chegando todos sin problema ningún, non? Noutra orde de cousas tamén di que están á espera de saber cando se van a facer, cando se van a resolver estes fondos. Nós tamén estamos á espera de saber cando van a levar a cabo os acordos plenarios, por exemplo, digo porque é o que me veo ahora a cabeza, Estamos á espera de saber cando se van a resolver as axudas de material escolar, que, por certo, hai que levar o material escolar aos nenos cando empezan o cole, non en xaneiro nin en febreiro. Pero, bueno, vamos deixar o tema. Hoxe traemos a debate unha moción que fala dun tema, eu creo que moi importante, que é o tema da auga. Falaba antes Abelino das axudas que estaban prometendo cando Galicia estaba ardendo. Non vai, como di o alcalde, de botar balóns fora, ou, como dicías antes ti, de botar balóns fora ou botar culpas dende o goberno ou dende a oposición. Eu creo que vai de que, dende a política, temos que ser capaces de anticiparnos e temos que ser capaces de previr ante este tipo de cuestións que podemos atallar, en certo modo, antes de que acontezan. Así o entendemos os socialistas. Parece que tamén hai exconcelleiros actuales asesores do Partido Popular que están pedindo ao seu partido, ao Partido Popular, que deixen o insulto e a crítica, que se lleve pouco traballo, poucas propostas e moita palabrería. En todo caso, a escaseza de auga non é unha sorpresa para ninguén. Dende fai uns anos o cambio climático deixa nos períodos de seca, cada vez son máis longos, e isto lévanos a ter que tomar medidas e a anunciar restriccións no uso da auga, tal e como avanzan os expertos, isto cada vez vai acontecer máis a miúdo e de xeito máis prolongado. Os veciños son conscientes disto, as traídas veciñais sofren restriccións, os pozos secan, as fontes secan, etc.
Dende logo, a auga é un ben primordial, cada vez máis escaso, polo que creemos que é preciso responder con seriedade, con medidas efectivas e con medidas preventivas. Por isto, o que non entendemos é a deixadez do seu goberno nesta cuestión. Que fixo o goberno municipal nos últimos tempos para adiantarse e atallar esta problemática? Bueno, a parte deste bando que se sacou xa en pleno agosto prácticamente, limitando o uso da auga, cando xa tiñamos a seca en riba, pois non fixeron moita cousa. Faltaron campañas de sensibilización, faltaron plans de aforro ata chegado a agosto, cando xa había claramente falta de auga, faltou previsión e sobrou, como sempre, a improvisación. E, bueno, isto na liña do goberno do Partido Popular e da súa coherencia, vemos como semana tras semana o Concello prohibía aos veciños e veciños regar as plantas, por exemplo, dos seus xardíns, ao tempo que se malgastaba a auga en regar as plantas dos, vamos a chamar, plantas colgantes da rúa principal. Eu creo que, dende logo, nós teríamos que dar exemplo. O que non podemos facer é pedirlle unha cousa á veciñanza, dicirlle o que non poden facer, mentres o Concello e o propio Goberno fai exactamente o contrario. Isto, dende logo, non é xestionar unha crise, é improvisar, e lévano facendo así dende fai anos. E o máis grave é que, ademais, había acordos plenarios que marcaban o camiño. No ano 2019 aprobouse por unanimidade elaborar un inventario, por exemplo, das traídas veciñais para coñecer o seu estado, para coñecer os usuarios, captación, necesidades, etc. Eu, a día de hoxe, 6 anos despois, sigo sin saber nada, nin se este inventario está rematado. Aquel día xa faltaban uns flecos e xa estaba case feito, pero ainda non se sabe nada. Tamén no ano 2022, dende este mesmo grupo, presentamos unha moción para que Lalín tivese un plan de emerxencia fronte á seca, obrigatorio, segundo a Lei 9/2019. Mentras tanto, sabemos polos datos oficiais de Augas de Galicia que os concellos galegos perden casi un 40% de auga polas fugas das súas traídas, case metade do recurso máis valioso que temos. E aquí en Lalín nin sequera sabemos nin por onde se perde, nin cando, nin como atallalo. E iso propuxémoslo dentro do PSOE para que se incluíra no novo contrato da auga e tampouco lle pareceu acaído. E nestas estamos. Por todo isto, o que pedimos é o plan de emerxencia fronte á seca, que non só é unha recomendación, que é unha obriga legal. Reclamamos unha auditoría da rede municipal de distribución de auga potable. Non podemos permitirnos seguir perdendo milleiros de litros de auga por fugas que nin sequera sabemos por onde se están perdendo. Hai que reparar esas perdas e isto sería unha medida de eficiencia e tamén de responsabilidade cos cartos públicos. Pedimos tamén a elaboración do inventario das traídas veciñais, se é que aínda non está feito, e se está feito, ter acceso a elo. Eu creo que non podemos xestionar ben un recurso cando non sabemos con exactitude cantas traídas hai, cantos usuarios teñen, ou que condicións se atopan. Propoñemos tamén establecer subvencións municipais para que as comunidades de usuarios poidan mellorar as súas instalacións ou regularizar a súa situación e tamén apoiar a todas esas traídas veciñais, cousa que a toda agora parece que non fixeron moito. Xunto a isto, eu creo que o Concello ten que asumir a súa responsabilidade de informar e asesorar a todas estas comunidades veciñais sobre outras liñas de axuda que poden vir de administracións como a Xunta, como Deputación, Augas de Galicia, etc. E, finalmente, algo que está ao día, se falamos dos lumes, da vaga de lumes que nos asolagou os días anteriores, aproveitar as traídas veciñais como recurso contra os incendios. Moitas están en zonas sensibles ao lume e se instalamos depósitos conectados a estas traídas, eu creo que facilitamos a labor dos bombeiros e a extinción destes incendios. Non pedimos nada extraordinario, creo, pedimos planificación, coherencia e responsabilidade e pedimos que Lalín deixe de improvisar cun plan claro fronte á seca e nos últimos anos vimos que chegamos tarde, mal e arrastro, como sempre. E remato. Gracias, Alba. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Grazas. É evidente que o panorama climático cambiou de xeito acelerado, acusado, e agora xa non caben nin os negacionistas do cambio climático, xa non teñen onde se refuxiar, nin tampouco cabe, evidentemente, isto do refuxio climático que o presidente da Xunta está vendendo, que agora, ten difícil venta despois do que pasou este verán. Levaban 38 días sen chover, é un dato que a min pareceme alarmante, dende o BNG creemos que é alarmante, debe
sentar precedente, isto fai 15 anos evidentemente non pasaba, a Confederación Hidrográfica, por exemplo, Miño-Sil, dinos que os recursos hídricos se reducirán nun 8,5% nos próximos 14 anos, por unha menor cantidade de choiva, porque se reducirán os acuíferos e aparte porque a temperatura aumentará e a evaporación da auga será maior, e temos que ser conscientes de que, bueno, pois isto acaba de empezar, non imos polo visto, ir a mellor, e creo que temos que tomar conciencia tanto dende o Concello como facerllela tomar aos veciños e ás veciñas. É unha obriga que ten o Goberno do Concello de Lalín, e dentro desa concienciación hai que primeiro empezar contando con que este é un recurso limitado, que non só se deberán facer campañas concienciadoras e informativas no verán, que estas campañas teñen que ser todo o ano, porque o recurso é limitado, e para que todo o mundo poida acceder a él debemos aforralo todo o ano, e iso, pois, campañas de concienciación, información, propostas de medidas que en moitos casos para os veciños e as veciñas non supoñen un grande gasto, pero sí moito aforro para todas e todos, e que, por suposto, pois, o Concello sexa exemplo. É dicir, tanto de aforro como de non contaminación. E agora entro en a pregunta que me fago é a quen imos concienciar do aforro de auga cando os aspersores están regando días que chove e chega a auga polas cunetas carretera abaixo. A quen imos concienciar estando como están as depuradoras, en moitos casos. A quen imos concienciarnos se, por exemplo, por poñer un exemplo, no Asneiro hai verquidos constantemente e non acontece absolutamente nada. E se deixa que isto ocurra unha frecuencia que para min é para o BNG desoladora. É dicir, na nosa localidade pois hai que lembrar que ademais do uso doméstico e do uso industrial temos o uso pecuario que, segundo os datos e segundo as previsións de futuro, non vai baixar, e necesitamos pois, ser conscientes de que para que unha grande parte da poboación siga levando a cabo o seu traballo, pois é preciso concienciarse e darse conta de que este recurso é limitado. Imos votar a favor, xa o adianto, simplemente poñer unha puntualización no punto 6. Perdona. Son 15 segundos. No punto 6, onde se fala do de instalar depósitos que aproveiten o das traídas de agua. Eu creo que vai facer boa falta as traídas de agua para os veciños e que eses depósitos, en todo caso, pois deberían vir financiados e xestionados por parte da Xunta de Galiza. Tamén vos digo que creo que vou perder as esperanzas porque na última liña de axudas de medio rural que se sacaba para depósitos de auga, a última convocatoria deixou 90 peticións fora e aprobou 20, e esta literalmente non se fixo, o sea, non se incluíron os depósitos de auga nesa liña de axudas, así que a extinción, pois, polo visto, é como xa quedou bastante claro, non é unha prioridade. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Turno para compromiso. Rafael, ten a palabra. Sí, primeiro decir que nos parece correcto, porque eu estaba lendo antes tamén sobre o apuntamento do BNG sobre o punto 6 desta moción, que, lóxicamente, nós tamén dicimos que imos votar a favor. Esta é unha cuestión que nos preocupa especialmente. Durante hai 2 anos na campaña electoral dedicámonos parroquia por parroquia, casi lugar por lugar, a falar desta cuestión, desta problemática que viña para os próximos anos. Parroquia por parroquia e lugar por lugar. E parece que só nos preocupamos de determinado tipo de problemas cando estemos enriba de nós. E eu quero dicir que os científicos din claramente que a temperatura de Galicia daqui a 2050, a temperatura media, vai subir 3 grados. Polo tanto, aínda que comparado con outras zonas do Estado imos ser aínda uns privilexiados, é máis que evidente a tendencia ao cambio climático, que eso sí que é terrorismo auténtico, a negación por parte de partidos da ultradereita da existencia deste cambio climático. E, polo tanto, parecenos unha cuestión absolutamente primordial para os próximos anos. Eu leía este verán, e o teño apuntado casi frase por frase, un espectacular artigo de probablemente a persoa que eu máis respeto intelectualmente en este país, que é o profesor Puy Fraga, sobre a cuestión dos incendios e a cuestión da seca.
E, claro, nós temos o territorio que temos un monte, por exemplo, no que é o 97% do monte de propiedade privada, mentres que no resto de Europa é aproximadamente só 50%. Digo, para poder xestionar precisamente este tipo de cuestións tamén relacionadas coa seca, non? E que en 1950 o 80% da población ainda vivía no rural. Evidentemente, esa tendencia mudou, pero se queremos que a xente siga vivindo no rural, darlle calidade de vida do rural, eses servicios que sempre o señor alcalde comeza a decir de saneamentos, electricidade, etc., recollida de basuras, eu creo que a día de hoxe todo relacionado coas canalizacións, as comunidades de agua, a posibilidade de ter depósitos, en fin, o de ter acceso a agua é importante. O de dar exemplo ou non, bueno, eu creo que é unha cuestión que está ben para ter un pequeno rifirrafe político, pero non dá para moito máis. Non é moi normal, evidentemente, que se está dicindo aos veciños que non fagan un uso de agua, ver ao Concello facer determinado tipo de actividades. Eu iso podo entender, tampouco lle daría máis importancia, porque eu creo que o problema evidentemente é estrutural, non? E as peticións que fai o Partido Socialista pareceme máis que acaídas, porque a problemática non é que vai a vir nos próximos anos. A problemática xa temos aquí e eu creo que dende os concellos, incluso dende as deputacións, e tamén as mancomunidades, si é certo que a mancomunidade de Deza se quere reforzar, todo relacionado coa seca, todo relacionado coa extinción de incendios e todo relacionado, para min, que é o máis importante, coa propia prevención, tamén se pode facer dende un organismo que eu creo que comeza a ser necesario que sexa útil para algo como é a mancomunidade. Polo tanto, decirle aos compañeros do PSDG e ao resto do Pleno que votaremos a favor da súa acaída moción. Moitas gracias. Turno ahora para o Partido Popular. Ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente, Raquel Lorenzo. Ben, bons días a todos e a todas. Bueno, pois, como decía o señor Cuíña, a seca non é un problema puntual. Evidentemente é máis un desafío estrutural e o que require son de accións decididas para levar a cabo. Pero miren, desde o Goberno de Lalín no ano 2019 xa nos anticipamos a esta problemática. Tivemos previsión, tivemos método e coordinámonos coa Xunta de Galicia e puxémonos a traballar para garantizar tanto o abastecemento da auga como o tratamento das augas. A primeira reunión que tuvo o alcalde ca conselleira Etel Vázquez o 23 de xullo de 2019, fai 6 anos, expuxemos a situación real e a necesidade dun plan de continxencia. Este compromiso está aprobado documentalmente, supoño que vostedes terían acceso a esas notas de prensa, como a do 6 de outubro de 2020, que recoñece a nosa preocupación pola escaseza no tempo seco. Entón, decía medidas para tallar, señora Forno. Pois, mire, o noso compromiso traduceuse nos seguintes proxectos concretos e investimentos que, a día de hoxe, son palpables, son medibles. Como o Plan Director de Saneamento, que é un estudio de diagnose que foi licitado en preto de 300.000 euros e foi adxudicado, e que esa foi a nosa folla de ruta. Determinou as accións que había que acometer. O tanque de tormentas, que xa está en funcionamento desde decembro, cun investimento de máis de 7 millóns de euros e que o que fai é mellorar o saneamento urbano, a nova depuradora, que está coa redacción do proxecto construtivo, fíxose tamén un estudo de viabilidade de captación de auga, a Xunta costeou este estudio que foi preto de 67.000 euros e determinou que a mellor opción técnica para unha nova captación era a zona de Viratuxe, como non. Un novo bombeo que esperemos que se inicie máis pronto que tarde. Saneamentos. Nos últimos 2 anos investimos máis de 7 millóns de euros en saneamentos. Entón, o compromiso no que partíamos era un compromiso de 3,6 millóns de euros da Xunta e, grazas ao noso traballo, o investimento global en saneamento, depuración e abastecemento vai ascender a uns 16 millóns de euros, como confirmou a directora de Augas de Galicia. A prevención da seca tamén é o obxectivo 4 da Axenda Urbana de Lalín. E nese obxectivo 4 contémplanse medidas para evitar o desperdicio de auga. Daí tamén as medidas dese bando que sacamos o día 11. Entón,
Nós demostramos que somos dos primeiros concellos en advertir que esta situación era así e en tomar medidas. Obviamente, entendemos que a solución non pasa por unha demagoxia populista por criticar o xogalalín, pois a auga que se desperdicia nesa actividade é ridícula, menos que unha ducha de 5 minutos. Entonces, non é o grande ese consumo que se fixo. E despois, outra puntualización, señora Forno, as traídas veciñais son privadas. Nos mantivemos reunións con varios veciños para explicarlle, se as querían pasar ao Concello para xestionalas nós, e se non era o caso, informámoslle das subvencións as que se podían acoller. Obviamente, nós non temos arte nin parte nesas traídas. Entonces, creo que por todo o que indicamos, que obviamente non podemos apoiar esta moción, porque o que está é negando o traballo que levamos feito desde hai 6 anos, e demostramos que somos previsores e que o que non estamos facendo, máis que nada, é improvisar. Entón, seguiremos traballando como levamos facendo, con esta folla de ruta, e por eso non vamos a apoiar esta moción. Gracias. Turno para Alba Forno. Perdón. Bueno, isto creo que non vai de botar culpas, o que vai de detallar a problemática, vai de anticiparse e vai de buscar solucións e de previr, non? Non vai de notas de prensa, como dicía vostede, nas que se mostra a súa preocupación sobre o tema da seca, iso máis nada, se non se fai nada máis, pois tampouco é moi suficiente. O tanque de tormentas está moi ben, a nova depuradora que está en proxecto tamén, deberíamos mellorar tamén as que temos. O estudo da nova captación, do que levamos escoitando falar, eu levo polo menos 7 anos escoitando falar da nova captación, pero só se fala en agosto e cando xa estamos en período de seca. O resto do ano, pois parece que nin avanza, nin facemos nada con este tema. E eu escoito a vostede e de verdade parece que vai todo como un tiro. Nós temos o da seca controlado, non está pasando absolutamente nada, pero a realidade é que dende a rúa é bastante distinta. A realidade é que, cando xa estábamos en seca, vostedes o que fixeron foi sacar un bando prohibindo o uso da auga, cando xa, pois, prácticamente, tiñamos un problema ca auga. Prácticamente non, sen o prácticamente. A realidade é que non aparece ese plan da seca, a realidade é que tampouco dixo nada do inventario de traídas municipais ou veciñais, a realidade é que non sabemos por onde está perdendo as fugas todas esas que hai na nosa traída, non estamos buscándolle solución a iso, porque igual antes de falar dunha nova captación, pois deberíamos falar de arranxar a que temos. Pero, bueno, para vostede parece que todo vai ben. Eu creo que nesta moción non pedimos nada extraordinario, pedimos ao final medidas que se poden levar a cabo e medidas que son acaídas. Que a maiores teñamos o tanque de tormentas, perfecto, pero está claro que iso non chegou, porque estamos no 2025 e fai uns días houve outro bando para prohibir o uso da auga. Falaba vostede tamén do xogalalín. Non, é que o xogalalín non é un problema. O problema é a incoherencia dun goberno. O problema é a incoherencia dun goberno que lle pida a uns veciños que non enchan unha piscina, por exemplo, inda que sea unha piscina dos nenos, porque no bando, evidentemente, non se especifica, e cando o goberno de Lalín fai xogos con auga. O problema é que o goberno de Lalín lle pide aos veciños que non reguen as plantas cando vemos todos os días 3 operarios para regar os platillos voadores da principal. Entón, eu creo que o problema non é os litros que se gasten aí, o problema é que son incoherentes, é que están continuamente improvisando e facendo este tipo de cousas. E a xente, evidentemente, non entende que se lle proíba unha cousa que están facendo desde o Concello. Eu creo que era unha moción que podían votar a favor perfectamente. Nós creemos que isto tarde ou cedo vai se ter que facer, todo isto, a inventario de traídas municipais. Necesitamos saber cal é o estado da auga no noso Concello para seguir avanzando. En todo caso, pois se votan en contra, é algo ao que estamos acostumados, como xa dixen moitas veces, pouco máis dá que nos voten en contra que nos voten a favor, porque todo o que nos votan a favor, tanto a nós como aos outros partidos da oposición, vemos como ningunha desas propostas que saíron do pleno por unanimidade saiu para adiante. Entón, animos a seguir traballando na seca, esperemos que para o ano que ven ou dentro de uns meses non teñamos que ver outro bando cando xa estamos en seca prohibíndonos cousas que está facendo o Concello por outro lado. Ben, a verdade é que eu non contaba intervir moito neste punto, pero vendo o despropósito do que acaba de decir
a pel no corpo, e non podo dicir que, teño que lle dicir que, Alba, eu exixolle como alcalde, fagan vostedes o que queiran, que polo menos cando presenten as mocións nesta casa que se documenten un pouco. Porque o nivel de indocumentación do PSOE neste Concello é nivel Deus, porque xa non hai máis niveles. Porque se colles esta moción, eu entendo que cada grupo ten que presentar unha moción e ás veces teredes problemas como temos todos para se presento esta ou presento aquela. Pero se presento unha moción, como mínimo, supervisua, aínda que me fagan outros, e se a fago eu xa a culpa é miña, e como mínimo non meto a pé na sachadeira constantemente como fixeron esta moción, que non hai por onde collela. É un auténtico despropósito. Mire, señora Alba, señora Forno, perdón, se algo fixemos razonablemente ben neste goberno é o tema da auga. Desde o minuto 1, cando volvemos ao goberno, a primeira reunión que a conselleira foi para pedir a redacción do proxecto, que está feito, por certo, está feito, está redactado, e ten xa os informes positivos. Falta financiación do bombeo de Vilatuxe, do Río Deza, e foi facer o tanco de tormentas e máis facer un diagnóstico, que vostede creo que non sabe que está feito o diagnóstico. Mire, pon aquí no punto 2, instar ao Concello de Lalín a realización dunha auditoría urxente da rede municipal de distribución de auga potable que determine que se está perdendo a auga por fugas, neste caso que se adoptan medidas evitalas. Oiga, Alba, pero vostede non lea a prensa, vostede non sabe que no ano, creo que recordar, no ano 20, que a Xunta sacou unha licitación de 300.000 euros para facer un diagnóstico da nosa rede e que está feito. Iso que usted pide no punto 2 xa está feito. Outra cousa é que non está solucionado porque non hai con que. Pero o diagnóstico que pide aquí, se se documentara un pouco, non o poñería, porque iso está feito. En aquel concurso, recordolle que eran 300.000 euros, e era para diagnosticar como está a red de saneamento e de auga e ao mesmo tempo facer o proxecto do tanque de tormentas. Por lo tanto, o punto 2 está totalmente feito. O sea, non está executado, pero sí que o diagnóstico está feito. Por lo tanto, documéntese, porque se gastaron 300.000 euros. Logo dice que o punto 3 de solicitar a elaboración inmediata do Concello de Lalín dun inventario das traídas veciñais. Mire, falamos que as traídas veciñales todas, con todas, as que quixeron, é dicir, 2 ou 3, puxeron só día. A que máis só día está é Bermés. E logo despois, algunhas como Ardanzo están a poñendo, pero as outras, pois, non quixeron. Sabe por qué? Porque o que hai que decir é que a traída para legalizar as traídas que son particulares, aquí hai a traída municipal, que é do Concello. As particulares démoslle 2 opcións. Ou ben poñede a vos ao día, ou cededelle ao Concello e facémolo nós. O Concello, obviamente, non lla queren ceder, porque deben ter medo que lle vayamos cobrar. Home, se se trata a auga, non queda máis remedio que a cobrarlle como se lle cobra a todo o mundo. Entón non se pode engañar a xente. Pero é que, sabe unha cousa, Alba? As traídas de auga se están sin legalizar non é porque nós non queiramos, é porque os propietarios da auga, os propietarios do auga do Estado, os propietarios das traídas non queren. Sabe por qué? Porque a lei exixe que para registrar e para ter unha traída ao día ten que estar a auga clorada. E os veciños non queren clorar a auga. Por lo tanto, nin se documentou o máis mínimo. O punto 3 é unha falacia. Os veciños saben todos que se queren documentala, como, xa digo, como casos que hai, que non teñen ningún problema, tuveron un asesoramento municipal todo o que quixeron. Todo, absolutamente todo. O problema é que cando se di hai que poñer cloradores, hai que clorar auga, din, ai, pero se non queremos, que a auga clorada sabe mal. Bueno, pois, se non queren ya a traída deles, que facemos nós? Por lo tanto, documentese un mínimo. E logo dice informar as comunidades de usuarios de auga. Vostede non veu que trouxemos que hai unha línea da Diputación e que concretamente a dúas se lle deron 10.000 euros a cada unha, 20.000 euros para as traídas de auga da Diputación, e veu un técnico da Diputación, convocáronse aquí a todas as asociacións susceptibles poder ter unha subvención. E douselle unha formación, unha información, dicindo que iban sair unhas liñas de axuda, e saíron. E os que quixeron solicitaron, por certo, e deronllo. Por lo tanto, a ver, usted fai unha moción con 6 puntos, dos cales máis da mitad ou están feitos ou non sabe vostede por onde tiran os tiros. Porque xa lle digo, os veciños están todos informados, todos, non queren clorar a auga, non queren. Algúns sí, pero a maioría non queren clorar a auga. Por lo tanto, aí non podemos fazer nada. E o diagnóstico, mire, está feito. Sabe cal é o problema? O problema é que o diagnóstico di que hai que fazer unha depuradora nova, e ímola facer,
E o diagnóstico di que, oye, todo o proceso de auga en Lalín é dos concellos que eu creo que mellor estamos de Galicia. Que as deficiencias que teñamos. Temos tanque de tormenta, estamos redactando o proxecto e temos máis ou menos xa calibrado e cerrado con Augas de Galicia onde vai ir a nova depuradora para redactar o proxecto. Temos o proxecto feito por parte de Augas de Galicia do novo bombeo. Estendemos. Oiga, mire, naide ten unha rede municipal tan extensa como a nosa. A rede municipal de augas chega pola carretera de Lugo a Cadrón, a Moimenta, e despois pode chegar, podémoslo levar máis para baixo, e chega casi ao límite, digamos, do Concello de Lalín. Pola carretera de Brántega, ben sabe onde ahora mesmo temola en Sello, creo que está pola carretera das Cruces, que é por onde lo vamos fundamentalmente, levouse hasta Camposancos, está casi no límite do noso Concello, pola carretera de onde naceu vostede. Pola carretera de Santiago está hasta o límite con Silleda, chega hasta o fondo de Prado. Pola carretera do Corpiño, faltanos pasar a vía do Ave e vai chegar ao Corpiño, ainda que o Corpiño ten unha traída veciñal, vai chegar ao Corpiño. Pola carretera de Vilatuxe, chega a Vilatuxe. Pola carretera da Xesta, chega tamén hasta... A ver, non hai ningunha rede municipal tan extensa como a nosa. Temos kilómetros e kilómetros e kilómetros de vía, aparte de ter o casco urbano. Temos o rural todo capilarizado, para que onde non chegan as traídas particulares, meter a do Concello. Por lo tanto, se algo somos sobresalientes, somos no tema das augas en Lalín, aínda que queden cousas por facer. Claro que quedan. E o que lle pido é que, por favor, que polo menos que cando faga unha moción con 6 puntos, se 4 non hai por onde collelos, que se documenten un pouco. Eu creo que lle podo exixir saber, vostedes a prensa lena, non? Vostedes non ven cando que nos reunimos cos veciños polas traídas da auga e que ven un técnico da Diputación explicalo. E máis ven un diputado explicalo, explícaselle como hai que facer para coller subvencións de hasta 10.000 euros, e de feito aquí colleron algunhas en Lalín o ano pasado. Este ano volverán a volver outra línea e vamos volver a reservar. É dicir, é que iso demostra que vostedes non fan caso para nada do que nós dicimos ou facemos. Porque iso saleu, se for a dicir, fixémoslo nós, non sabe ninguén, pero saleu en todos os medios de comunicación. Ou vostede non o veu? Quéreme dicir que non veu as reunións que tuvemos, non unha, nin dúas, nin tres, que a Diputación é con todas as asociacións que teñen traídas de auga? Con todas. Outra cousa é que xa lle digo, o porqué de polo que non queron. Para registrar e legalizar unha traída de augas hai que poñerlle un clorador e hai que clorala. E algúns veciños, pois, non queren saber nada deso. Así que, por iso, imos ya votar en contra, Alba, porque, mire, nos en medio ambiente non é que seguexamos uns fenómenos, pero sabemos distinguir o touciño da velocidade. E mire, o problema do PSOE é que lle fai caso a moitos ecoimbéciles, que hai un montón deles neste mundo, e eses ecoimbéciles que estamos preñados de ecoimbéciles, pois resulta que cando se fai unha normativa, tamén é do ECDS Europa, porque Europa é igual co Imperio Romano do Occidente, e con que non poñamos remedio, caerá, non hai ningunha dúbida. Estamos xa no final, imos a tumbos. Por que? Porque a normativa europea pois ten moito de ecoimbécil. Non, eu non digo. Eu que digo é que cada vez que se fai unha normativa neste país, encárgaselle a un técnico, entre comillas, que algún veu en Google como é o rural. E son os que elaboran a normativa para ese rural. E iso é unha desgracia, porque non se molestan en falar con ningún veciño dos que vive ali. Non se molestan en ver os usos e costumbres, porque cando había usos e costumbres e non había ningún ecoimbécil por aí, cando ocurría eso, o monte estaba mellor cuidado que nunca. E podían os veciños cortar un pau que lle facía falta pa leña, como fixeron toda a vida, e tiñan os montes máis cuidados. E cando agora, por cortar un pau, lle meten ao mellor 3.000 euros de multa, ou cortar un aveneiro, ao mellor que limpaban o pé dos ríos, os ríos tiñan troitas, os ríos entraba o sol no río, e agora cortas un aveneiro como o meu brazo e metenlle 3.000 euros de multa. E ao final están todos cheos de brizo e todos cheos de mil caralladas que non hai... É que decir, e iso é por culpa dos que, cando se elaboran as normativas, que teñen tempo para andar presionando a administración
son os verdes e son os ecoloxistas. Entonces, os ecoloxistas, hai ecoloxistas razonables, e eu conozco algúns aquí en Lalín, e que teñen todo o meu respeto, e hai ecoloxistas de salón, que non lle viron nunca a curuxa, pero que pontifican como os que máis normalmente viven nas zonas urbanas, con bons servicios e de calidad, e logo queren eles por propoñer as súas normativas para aplicar aos que viven ali. Oye, polo menos vai nos escoitar, vai dar unha volta por ali, pero non vai a solo de turismo rural. Entón, esa é a desgracia que está ocurrindo cos temas que agora está pasando con os incendios, que nos queixamos do mesmo. Entón, ao final, cando a normativa que se fai non vai acorde ca realidade socioeconómica de un país, pasan esas cousas. Así que, pola miña parte, decir que señores do PSOE, fagan un pouco máis sexan un pouco máis pragmáticos e documentense sobre as mocións que piden en Lalín, porque senón ocorre como esta, que é un auténtico despropósito. Porque xusto o que piden é o que moitos deles que as cousas están feitas é o peligroso que vostedes non saben que están feitas. Así que, cando queira, eu digolle cales son os puntos nos que estamos, e nós en Augas creo que somos dos que temos un concello medianamente aceptable. Moitas gracias. Votos en contra. Vamos votar a mão alzada. Votos a favor da moción, a oposición toda. Abstencións, non hai. Votos en contra. O Grupo Popular queda rexeitada. Imos co último punto no orden do día. Perdón? A ver, espera. Biz. Está reparando. Esperamos un segundo a ver se poñen eso. É igual, a mí dame igual. Si isto é como o imperio, ti sabes cando que é o imperio romano do occidente? Xa temos en A ver, antes todo era mellor, a ver, Anxo, antes todo estaba máis cuidado que agora, porque agora, bueno, pois vai a zobra, pregunta aos veciños que non poden ir ali a debes a cortar un pau, e que para cortar un pau pa leña que teñen medo que lle metan 3.000 euros de multa, porque aquilo é red natura. A ver, hai que ir cos tempos, pero, a ver, o problema é que sabes quen fai a normativa? Un técnico, o político de turno encárgalle a norma. Está? Paco? Sí, está. Xa está. Chámase Biz. Paz. Chámase Biz, como é o nome? Alberto Biz. Alberto Biz. Imos co punto 11, moción do BNG para instar a Xunta de Galicia a dotar o Centro Integral de Saúde de Lalín de 2 plazas máis unha de psicoloxía e outra de psiquiatría. Ten a palabra Paco Vilariño. Bueno, eu creo que o de ecoimbéciles xa se suspendeu e se cortou do pleno. Non, que non se escoitou, Paco. Por eso digo que xa se cortou. Foi unha pena. Millor así. E en todo caso, sigo preocupado de que Abelino anunciou que quere un helicóptero, a ver os próximos orzamentos o que van refletir, non? Xa temblamos. Mire, nós neste tema, bueno, traemos aquí unha moción que nos parece especialmente importante, polo que afecta, polo que trata e, desde logo, pola deixadez e as responsabilidades políticas que o Partido Popular ten neste caso. E eu creo que é unha tamén un bo examen para vostedes como un goberno local, si son capaces de poñerse do lado dos veciños e das veciñas e non, desde logo, defender
o que a un partido que está actuando dun xeito indecente en materia sanitaria. Estamos falando de dúas áreas, dous servizos tan sumamente fundamentais, delicados, imprescindibles, como pode ser o da saúde mental ou como pode ser o de pediatría. Desde o BNG denunciamos xa o mes de xullo a situación total de colapso na que se atopa a saúde mental no CIS. Bueno, un CIS que vostedes anunciaron a bombo e platillo que iba remediar todos os males e estamos vendo que a realidade é que estamos botando en falta o funcionamento do anterior centro de saúde cando pensábamos que xa era imposible que fora a peor, pois vostedes foron capaces de sobrepasar esa línea. Estamos vendo como levamos máis de 4 meses sin que no CIS se teña atención de saúde mental na área de psicología e na de psiquiatría, como se pechou 15 días, obviamente coincidentes coas vacacións do profesional, porque non o sustituíron o servicio de psiquiatría. Estamos vendo como vostedes, no tema da saúde mental, e eu dicirlles un dato que me parece, cando vin demoledor, que unha de cada 3 consultas en atención primaria responden á saúde mental, fundamentalmente á depresión e a ansiedade. Cando a administración pública, neste caso, cando o Partido Popular decide deixar sin cobertura a veciñanza de Lalín e da súa comarca de profesionais imprescindibles, como é o tema da saúde mental, ao longo de tantísimo tempo, porque desde logo non é algo puntual, é algo que desde logo é estratégico e cunha decisión política clarísima. Cando vemos que o goberno local non abriu nin a boca sendo coñecedor do tema, se era por pasiva é gravísimo e por activo obviamente evidente desde que denunciamos esta situación non escoitamos que se pronunciaran en absoluto. Estamos vendo como vostedes deixan tirados o máis absoluto abandono a xente que precisa da atención en saúde mental. Xente incluso que non ten atención con precedentes ou, desde logo, xa con intentos de suicidio. Vamos falar claramente. Vemos como abocan a xente, se ten capacidade económica, ante o peche real deste servizo no CIS de Lalín, a que, se ten capacidade económica, que poda ir á privada e, desde logo, se non, pois abandonan a súa máis absoluta e desgraciada sorte, porque, desde logo, cando alguén precisa desta atención e non a ten, pois é máis que evidente cales van ser os resultados, non? Polo tanto, mire, nos denunciamos e agora pedimoslle, obviamente, e facemos as propostas para solucionalo dun xeito inmediato, porque isto sí que é exclusivamente unha decisión política. Unha decisión política foi suprimir, na realidade, este servicio, e unha decisión política é dotalo dos medios humanos e, obviamente, económicos para que se solvente dunha vez. E no tema de pediatría poderíamos falar exactamente igual. Vimos como os pais e nais do noso concello estivemos todo o mes de agosto sin atención das pediatras, ou, cando menos, de varias pediatras, obviamente, por non sustituílas, tanto no que é a consulta de enfermedade como o control de idade. E isto, nunca pasou. Mira que en pediatría temos denunciado unha xestión nefasta, pero, desde logo, o peche do servizo, tamén en pediatría, como aconteceu ao longo de todo o mes de agosto, nunca acontecera. Vostedes decidiron que os nenos e nenas de Lalín non poden enfermar. Espera, Paco, espera. Sí. Grazas. Decidiron que non poden enfermar os nosos cativos e as nosas cativas en agosto, porque, desde logo, pecháronlle o servizo para poder, obviamente, ante unha enfermidade, ter o máis mínima dignidade que, desde logo, ter un médico, unha médica referente para poder levar ali as crianzas. Negáronlle até iso, a nosa sociedade, a nosa veciñanza. Negáronlle, desde logo, por exemplo, no tema da saúde mental, xa un confinamento que había hasta agora, pero es que agora xa que levaba anos, desde logo, cunhos profesionais mínimos que, evidentemente, daban un servizo moi precario, obviamente,
porque eran poucos as profesionais ou os profesionais que desenvolven a súa labor, pero es que agora nin tan siquera temos este servizo. En pediatría, o BNG, desde logo, está canso de pedir pediatría polas tardes, polo importante que sería para as nais e pais. Pero é que agora vostedes xa deron un paso máis adiante, xa non é que o debate se sitúe en imos reforzar o servicio, como pide o BNG desde hai moitísimo tempo, ter pediatría pola tarde, non, vostedes agora subiron a aposta para mal, como sempre fan, no tema dunha sanidade pública, e o que fixeron foi suprimir ao longo de todo agosto dito servicio. Mira, eu creo que hai cuestións, que poden agardar ou non. Ora, o tema da sanidade, dúas servicios, dúas áreas fundamentais como saúde mental ou pediatría, non hai unha sociedade que poda presumir de ter un mínimo de dignidade e un mínimo de cobertura sanitaria que se digne que non teña, desde logo, estes dous servizos. Vostedes vemos perplexos como asisten a que se nos recortan, se nos suprimen e non nos escoitamos aínda decir absolutamente nada. Terminaxe, Paco. Turno para o Partido Socialista. Anxo ten a palabra. Moitas grazas. 6 meses despois volvemos falar de saúde mental neste pleno e, lamentablemente, temos que decir que todos os argumentos que utilizamos naquel pleno están plenamente vixentes hoxe en día. A sanidade pública galega carece de recursos para atender os problemas de saúde mental da cidadanía e en concellos como o noso esa carencia faise aínda máis evidente e cébase especialmente coas persoas que non teñen recursos económicos para acudir á sanidade privada. Todos os veciños e veciñas de Lalín temos dereito a ser atendidos por profesionais da sanidade pública. Non pode ser que a rapidez ou a calidade da atención dependa dos recursos económicos dos usuarios. Cando se trata de saúde mental, cando se trata de atención pediátrica, non pode ser que haxa cidadás de primeira e de segunda. Nós en marzo lembramos aquí uns datos que creo que son bastante relevantes e bastante contundentes. Somos a segunda comunidade do Estado en taxa de suicidios. Lideramos tamén os rexistros de depresión e ansiedade. Somos a comunidade onde máis ansiolíticos e antidepresivos se consumen. E estes datos non son números fríos. Detrás hai persoas, hai auténticos dramas familiares e, sobre todo, hai moitos veciños e veciñas de Lalín que están a padecer estas doenzas. Por iso, eu creo que merece toda a atención deste pleno. Insistimos naquel pleno, insistimos agora en que os factores económicos e os factores sociais están directamente ligados ao benestar psicolóxico. Por iso non podemos aceptar que a falta de recursos da sanidade pública condene a ninguén a unha situación límite. A saúde mental debe estar no centro da axenda política e hai moito marxe de mellora, moito marxe de actuación dende as administracións. Unha cousa máis, nós en marzo propuxemos que Lalín elaborara un plan municipal de saúde mental. Elevábamolo no noso programa e eu creo que é unha iniciativa moi acaída. Trataríase de dispoñer de datos claros sobre a prevalencia destas doenzas na nosa veciñanza, saber se están a atender estas doenzas axeitadamente e poderíamos deseñar medidas de prevención e intervención. Lamentablemente, vostedes non moveron ficha neste sentido e, por iso, nos volvemos a insistir unha vez máis na necesidade de que se tome en serio este asunto e de que se elabore un plan municipal de saúde mental. En segundo lugar, outro punto que recolle a moción do Bloque Nacionalista Galego e que nós tamén apoiamos con toda rotundidade, a escaseza de pediatras no centro de saúde de Lalín é inaceptable. É certo que hoxe contamos cunhas instalacións moito mellores que as instalacións que tiñamos, pero non serve de nada ter unhas infraestructuras modernas se non van acompañadas, se non temos personal sanitario suficiente. Na pediatría, ademais, isto vese con claridade. Anxo, espera. Dalle. Outra cousa, ademais, o asunto da pediatría eu penso que é estratéxico para Lalín. En primeiro lugar, e sobre todo, porque estamos a falar da saúde de nenos e nenas, que debe ser sempre prioritaria, pero en segundo lugar, porque nós temos un problema moi importante para atraer e para fixar poboación. E se queremos que a xente se instale e viva en Lalín, se queremos que a xente teña fillos, temos que ofrecer servizos
básicos de calidade. E a atención sanitaria é un servicio fundamental. Por todo isto que acaba de decir, pois nós vamos a ser coherentes e vamos a apoiar a moción do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, Anxo. Turno para compromiso. Ten a palabra Iria Fernández. Ben, bons días a todos. Xa lles adianto que o Grupo de Compromiso manifesta o seu total apoio a esta moción presentada polo BNG de Lalín, dada a grave situación que están a vivir a veciñanza, tanto nos servizos de saúde mental como nos de pediatría. Coincidimos plenamente co BNG en que é inaceptable que unha comarca con alrededor de 40.000 habitantes dispoña de apenas un psiquiatra e unha psicóloga para todo o territorio, un para 40.000, recalco, e que, ainda encima, estes servizos non estean garantidos durante as vacacións ou as baixas. A saúde mental non pode quedar desatendida, dada a demora de meses ou de case un ano en dotar a atención é unha falta grave de dereitos básicos, e iso ten consecuencias directas na calidade da vida das persoas afectadas. E, como xa dixo tamén Anxo, no pasado pleno do mes de marzo, e reitero agora, é necesario que a Consellería de Sanidade realice un estudo e dote o CIS de máis persoal para a saúde mental. E, da mesma forma, as autoridades sanitarias deberían realizar, reforzar a formación e o apoio a profesionais da saúde mental existentes. A situación do servicio de pediatría, iso xa é un caso aparte, iso xa é máis que alarmante, axendas pechadas durante todo o mes de agosto, falta de cobertura e imposibilidade de realizar controis de idade fundamentais para o desenvolvemento dos nenos e nenas. E, por último, consideramos que estas medidas son imprescindibles para garantir unha sanidade pública de calidade, accesible e digna, tal e como a veciñanza de Lalín ten dereito. Non apoiar esta moción sería ignorar unha situación crítica que nos afecta a todos. Nada máis, gracias. Gracias, Iria. Turno para Abelino. Ben, primeiro, señor Vilariño, o único que se me ocurre, se non me traen un helicóptero, xa que vostedes son socios e amigos de Pedro Sánchez, a ver se me presto ao Falcon nun destes días que o deixa aparcado, igual me pode xestionar vostede. Segundo, recalcar que as competencias en sanidade non son deste Concello, son da Xunta de Galicia, porque en algunha das intervencións parece que casi que é unha xestión nosa, evidentemente nós temos que traballar e reclamar, pero é unha xestión da Xunta de Galicia. En terceiro lugar, decirlles que, ainda que despois quero explicar algo máis, apoiaremos esta moción se o señor Vilariño acepta engadirlle unha engádega que sería pola nosa parte, que despois se lla paso á secretaria, instar a Consellería de Sanidade a garantir aos profesionais de psicología, psiquiatría e pediatría necesarios para atender a demanda que rexistra o Centro Integral de Saúde de Lalín co obxectivo de ofrecer a mellor atención nesta especialidade aos veciños de toda a comarca de Deza. Que, bueno, en resumen, é buscar o mesmo, porque pola nosa parte, pois nun tema tan delicado intentamos buscar o consenso e, bueno, antepoñernos por riba do debate político que hoxe tuvemos aquí. A pesar deso, e de que vamos a apoiar, tamén lle teño que dicir, con mellor dos tonos, que ao César o que é do César é a Deus o que é de Deus. Vostede non pode dicir que vota de menos ou a anterior instalación é que estamos moito peor que antes. Como dixen, as melloras van pouco a pouco, a veces os recursos na administración, inda que a xente, os do BNG, pensades que son infinitos, non o son finitos os recursos, pero decir que estamos igual, mire, desde que se abriu a nova instalación, que é para un futuro e que pouco a pouco se irá adoptando, pero xa hai novos servicios como neumoloxía, cardioloxía, recentemente hai un novo servicio que é de rehabilitación cardíaca e de enfermedades muscoesqueléticas que xa se está prestando no CIS de Lalín. Entón, hai cousas a mellorar, sin duda, temos que reclamalas tamén, pero non poden dicir que estamos peor que antes, non se pode dicir que os veciños de Lalín somos uns veciños de segunda, porque por sorte estamos moito mellor que en moitos sitios, temos unha instalación que é unha envexa en Galicia, e tendo eso poderemos seguir dotando de servicios. Temos unha ambulancia de soporte vital básico que está funcionando ás mil maravillas desde o mes de xaneiro, esa é a realidade, e tamén hai que poñer en valor e tamén hai que ser xustos coas melloras que se van facendo. No eido da parte da saúde mental, sin dúbida que é un longo camiño que nos queda por percorrer,
non só aquí, senón en todo Galicia, en toda España. É unha doenza que, por desgraza, hai anos non se falaba dela e cada vez se reivindica máis e que é necesario que as administracións vayan poñendo máis recursos. Que, evidentemente, a situación na que está ahora mesmo no Cisno de Lalín é a ideal? Por suposto que non. Ten que mellorar? Por suposto. Pero a Xunta de Galicia está facendo un enorme esforzo? Tamén. De feito, comparamos con outros sitios. Desde o ano 2020 ao ano 2024 sacouse a Estrategia Galega de Saúde Mental dotada con 36 millóns de euros e 244 profesionais máis para a saúde mental en Galicia. Son suficientes? Non. É un enorme esforzo? Sí. E tamén hai que recoñecer a sanidade que temos. E por último, ainda non, outra cousa importante, vostedes deixan caer aquí que se alguén está mal ten a obligación de ir á privada. Non. Hai os servicios de urxencia que, por suposto, que atenden. Non poña vostedes a cara, porque esa é a realidade. Hai unhos servicios de urxencia. Ese é o recurso ideal ao que temos que aspirar? Non, por suposto que non. Pero non se pode dicir que alguén sin recursos está enfermo queda sin atender, porque iso dixo o señor Anxo e dixo vostede, e é unha falacia, porque en Galicia, igual que en España, existen os servicios de urxencia que atenden a todo o mundo no sistema sanitario galego. E esa é outra realidade. As plazas de pediatría, claro, señor Anxo, vostede bota balóns fora, porque vostede pertenece ao Partido Socialista. E debo dicirlle que a Xunta de Galicia convoca o 100% das plazas que se lle permiten ano tras ano. Cal é o problema? Que non hai médicos. De quen depende iso? Do Goberno do Estado. É algunha culpa de Galicia? É de Galicia e de todas as comunidades autónomas, porque hai unha enorme falta de médicos. Cando unha persona está convocando o 100% ano tras ano, mellorando as condicións, pero o problema é que non hai médicos e quen ten que facelo é o Goberno do Estado, igual vostedes tamén teñen algo de responsabilidade en vez de botar balóns fora ou levantes e vayan, porque o Goberno do Estado tamén ten moita falta. Como digo, vamos a apoiar esta moción porque consideramos, como Bloque Nacionalista Galego e aceptándonos a engádega, que os servicios se poden mellorar, que se ten que intentar dar unha mellor atención da que se está dando e que hai que seguir avanzando no camiño que se iniciou e, bueno, como yo reitero, a sanidade que hoxe hai en Lalín é unha envexa coas eivas que poida ter para as instalacións, os servicios e, o máis importante, a capacidade que temos de mellorar e de ter servicios comparados con outras zonas ou con outros ayuntamientos é enorme. E ainda que lles coste recoñecer, e con todas as mellores que poida haber, e reitérome, somos unha envexa as instalacións, os servicios e a adaptación sanitaria que temos en Lalín e tamén en Galicia, e tamén hai que dicilo, Dicía que somos unha envexa en Galicia e en Lalín, e tamén hai que recoñecelo. Cando vas por aí adiante, como foi moita xente, eu que viví moitos meses no estranxeiro, o sistema de saúde español e o galego é unha auténtica envidia, e hai que seguilo mellorando e cuidando, pero os servicios que temos é unha auténtica envexa. E xa sei que o señor Vilariño me pode poñer un caso de que se lle retrasou moito a atención e casos individuales e particulares que son dramas e que existen, por suposto, pero hai que verlo en conxunto e hai que ver a inversión sanitaria que se fai, que non deixa de incrementarse ano tras ano, con recursos de persoal e con recursos económicos e con recursos de infraestructuras. E esa é a realidade do sistema sanitario en Galicia e en Lalín. Gracias, Abelino. Turno para Paco Vilariño. Madre mía. Vale. A ver, vou ser cuidadoso coas palabras porque non quero romper este consenso que vostede anuncia, non? E como nos interesa no BNG é sacar isto adiante pola seriedade do que tratamos, vou intentar puntualizar certas cousas dun xeito suave. Mire, dicir que somos unha envexa, eu supoño que quen este escoitando a vostede que leva 4 ou 5 meses agardando para que, vamos, poda atender un profesional no tema de saúde mental no CIS. 4 ou 5 meses e aumenta vostede, que é a realidade, igual 6, 7 meses a que tiña de lista de garda, polo tanto, que levan máis dun ano
máis dun ano, moitísima xente agardando por atención de saúde mental no noso CIS. Decir que é a envexa, supoño que estará agora mesmo subindo polas paredes. Se a vostede lle escoita algún nai ou pai que non tivo, ainda que vostede di, por certo, grandes palabras, que sí que hai atención, home, se agora negamos que os especialistas teñen que atender a quen, obviamente, abrangue a súa atención, claro, pero es que para iso suprimimos as especialidades e poñemos certos médicos para atender todo. Negamos que tamén as especialidades, vostedes negan todo xa, que non teñen sentido, entón, para que imos ter especialistas, verdade? É unha auténtica locura, non? Negarlle, como lle digo, que escoite algún pai ou nai que non tivo atención, o seu fillo ou filla, desde logo, supoño que non será envexa, nin se sentirá así, ni moito menos. Nós temos unhas instalacións que é evidente que son envexa, pero lamentablemente acertamos cando temíamos que se iban quedar niso. E estamos falando dunha situación que ninguén aquí, mira que desde o BNG temos denunciado veces e veces cuestións sanitarias, pero na vida nos imaginamos quedar sin cobertura en pediatría, como ten acontecido, ou desde logo quedar o apagón absoluto no tema de saúde mental. Mira, eu sí que penso que o PP é un perigo real para a saúde das persoas. E eu creo clarísimamente. E desde logo lle digo unha cuestión, da que, mire, eu creo que hai cousas, insisto, de verdade, prioritarias e outras non. Pero o tema da saúde sí que creo que é prioritario. E eu entendo o seu papelón, e a mí non me costa nada, e o BNG moitísimo menos, asumir e admitir, digo, por si se me entendeu mal na primeira intervención, que isto é unha competencia da Xunta, cuidado. É o que lle estou exixindo a vostedes, é que desde logo teñen, como goberno local, que non soportar esta situación. Perdón. Silencios cómplices que creo que desde logo son intolerables. Por eso lle digo. E por eso lle digo que nós queremos que isto saia adiante. E por eso lle aceptamos a engádega que fan, que non temos ningún problema, onde nós, ademais, pedimos, obviamente, como solución que se cubran, obviamente, as vacacións baixas, etcétera, que se reforce con máis persoal, que haxa pediatría polas tardes e, obviamente, un último punto que é que se teña, por parte do Goberno, unha reunión co Conselleiro de Sanidade, ese Conselleiro que di que non hai que ir aos centros de saúde dos nosos maiores porque a app que ten a Consellería funciona e entenden, non? Amanexan os nosos maiores que te cagas. Palabras textuais do Conselleiro, quero dicir, parece máis un bufón que un Conselleiro e ante apreciacións dese tipo xa amosa o nivel que pode ter a sanidade neste país e, obviamente, por extensión no noso Concello. Mire, aquí se trata dunha cuestión, por iso é un problema político. Aquí se trata de poñer máis recursos encima da mesa, non recortarllos. E iso que está pasando. Se non en la línea nos quedaríamos sin psicología, sin psiquiatría e, sí, home, claro, están suprimindo algo tan importante, pero estamos de acordo ou non? Estamos sin recursos en saúde mental no noso Concello, sí ou non? Eu entendo que sí, que hasta aí chegaron, non? Por lo tanto, están suprimindo recursos. En pediatría, exactamente igual. Mire, esta é a realidade de pediatría que tivemos en agosto, cando se iba a pedir 0 días, 0 horas para pedir pediatría en consultas de enfermidade. En control de idade, a xenda de profesional non dispón de ocos libres para pedir citas de control de idade nos vindeiros días. Isto a día 2 de agosto. Esta é a realidade. É a realidade que padecemos. Por tanto, eu creo que é unha cuestión obviamente sanitaria e tamén, permítame, no tema da saúde mental de humanidade. Estas palabras son grosas, non o nego, pero desde logo desprotexer a quen necesita protección é terrible. E aí están os datos que desde logo falan por sí sós. Por lo tanto, eu de verdade creo que isto non é soportable. Hai moitísimos veciños e veciñas que se dirixen a nós para darnos relatos que desde logo son durísimos
son inasumibles e unha administración, desde logo, non pode facer que perder un segundo máis. Por lo tanto, eu que lle digo que vostedes exerzan as súas competencias, a súa responsabilidade para poñer fin a isto e por lo tanto, isto é o que eu creo que é facer política en mayúsculas, política que, desde logo, non deixa a nosa xente totalmente desprotexida en cuestións tan importantes. Moitas gracias, Paco. Sin dúbida, sanidade neste país e máis educación, esas dúas consellerías solas tragarían íntegramente o presuposto o orzamento da Xunta de Galicia. Pero a realidade é que España, que irámolo recoñecer ou non, porque dependendo como cada un fala da feira según lle vai nela, a sanidade española é a mellor do mundo. Non é unha das mellores do mundo, é a mellor do mundo. Que ocorre? Darémola mantido? Ese é un interrogante bo. O nivel que ten a sanidade darémolo mantido gratuito e a sanidade universal como temos? Veremos. Xo veremos. Non vai ser doado, Non vai ser doado porque os recursos son limitados. Unha cousa é o que queremos facer e outra cousa son os recursos. Mire, por parte do Concello de Lalín, os deberes fixéronse. Houve que poñer un terreno a disposición, púxose. Houve que facer unha urbanización, fíxose. Houve que facer calquera millora que pideu a Consellería de Sanidade, púxoselle todo en bandexa por parte do Concello de Lalín. Por tanto, o Concello de Lalín cumpleu cos seus cometidos. O que son as tripas do funcionamento do CIS é unha responsabilidade da Xunta. E eu non quero botar valor fora, pero obviamente cada pau ten que aguantar a súa vela, pero que a Consellería está facendo un esforzo con Lalín. Outra cousa é que é imposible poder atender o 100% da sanidade galega como lle gustaría a Consellería atendelo. Entón, nós temos unhas instalacións, como ben se dixo aquí, das mellores que hai ahora mesmo en Galicia, e agora encher ese funcionamento non é fácil. Non é fácil porque os recursos son os que son, encima non hai suficientes profesionales, non hai número suficiente, porque o de pediatría, a min constame que políticamente, por decirlo de algún xeito, se polo conselleiro fora, non teríamos ningún problema para telo. Pero é que resulta que saleu a plaza a concurso, obviamente, presentouse algunha persoa e resulta que despois non acepta vir para Lalín. E que faz? Estás cas maus atadas. Porque a plaza a Xunta si fixo o seu labor de sacala. Pero despois resulta que o que a pide, pois non quere vir para aquí. Pero en todo caso, o que non cabe dúbida é que a sanidade é un tema preocupante desde o punto de vista de que todos os humanos necesitamos en maior ou menor medida dela. Por lo tanto, creo que o mellor servicio que se pode dar é un bo servicio sanitario. Aquí sabedes que había sempre bastantes follóns co tema da ambulancia. Púxose unha de soporte vital avanzado, non básico, a de básico quedou a maiores, pero puxo unha de soporte vital avanzado e notouse moito esa mellora, notouse moito porque desde que se puxa a funcionar a ambulancia de soporte vital avanzado, eu polo menos no meu ámbito, pois deixei de ter reclamacións. Entón, mellorouse, e agora mesmo estamos traballando en que a Consellería en conseguir novos terreos para facer un novo helipuerto, porque queremos facer un helipuerto ali na esquina do fondo, porque onde está feito ali non cumple, aquilo ali non vale por culpa de que hai unha casa xusto metido no lado. Entonces estamos negociando ca Consellería a posibilidade de que nos fagan un helipuerto novo, porque ademais vai coller protagonismo no futuro os temas dos traslados aéreos. Por tanto, vamos a procurar ter a mellor infraestructura posible, e logo despois, claro, o gallao ver os médicos que fan falta. Eu estou de acordo que cando un ten unha necesidade e ten que esperar máis do que quere esperar, que lle molesta, iso é certo, é imposible poder atender todo no tempo que sería desexable, pero os recursos, como digo, son os que son. En todo caso, o importante é que nós temos algo que non había hasta agora, que é o contenedor. Agora temos un contenedor que vale para acoller todo aquello que se queira meter. Antes non había ningún de metelo, cando nos puxéramos por riba dos outros non había. Agora hai un contenedor
os especialistas teñen claro que teñen que vir consultar aquí a Lalín. En maior ou menor medida, ahora mesmo hai 3 especialidades, ou 4, e vai haber cada paso máis. Pero, obviamente, necesítanse recursos. A aspiración que teño é sempre desde que estou aquí, a miña idea é fazer as cousas pas medras. E cando nos piden unha cousa, eu nunca lle regateo, cando me dicen que fai falta 5, eu poñolle 7 a disposición para que non haxa ningún problema. E facendo as cousas pas medras, eu creo que pola nosa parte municipal cumplimos. E logo pedindo a Xunta de Galicia de que atenda iso o mellor posible. Por suposto que nos gustaría que o atenderan o mellor posible, e nesa filosofía estamos. A miña aspiración sería que Lalín, o CIS, fose un hospital de día. É dicir, que se fixera todo, absolutamente como en calquer hospital, excepto quirófanos e camas. Salvo camas e quirófanos, que non hai que ser ilusos, e para iso é mellor ter un hospital de primeira e non un de segunda, porque ás veces os hospitais comarcais, pois algunhas cousas pois non teñen suficientes medios, normal, porque a cousa non dá para máis. Entón, se tuveramos un hospital de día, esa é a aspiración a que eu vou, que haxa que ir a Santiago, que é o noso hospital de referencia, a operarse. E o resto que se pode facer aquí é absolutamente todo. Estánse traballando nesa dirección. O tempo que vai a levar vai a depender de moitas cousas, pero non de vontade política. A vontade política haina porque cósteme por parte do conselleiro, haina, por parte do presidente da Xunta, haina, por parte do conselleiro de Sanidade, haina, por parte do xerente do Chus, haina, e por parte nosa tamén. Está claro cal é a folla de ruta. Canto tempo nos vai levar a cadala? Ese é o que non está claro, porque vai depender dos recursos que haxa e das disponibilidades dos médicos, que tamén é outra faceta importante. Ben, como estamos todos de acordo, vamos a votala, que engadiga esa que lle propuxemos desde o Partido Popular ao Bloque Nacionalista Galego. Entón, votos en contra, non hai ningún, abstencións, tampouco hai ninguna, votámola por unanimidade. Rogos e preguntas. Sí, dixo. Vamos con rogos e preguntas. Quen quere? Paco, ten a palabra. Eu sou unha. Nada, bueno, xa foi un tema que trouxemos aquí en varias ocasións, visto o acontecido nas últimas horas, nos sigue preocupando aínda máis. Quería preguntarlle se vostede ten datos de como se atopa a situación do bloque de vivendas na rúa Álvaro Cunqueiro. Digo a todos os niveis, non deste último que aconteceu, sino do tema da venta, de se a administración, como pedimos, o vai asumir, se se vai vender, como está. Según os datos que me comentou o concelleiro do Urbanismo, o banco, como se chama? A Sareb ten ofertas encima da mesa, e a idea da Sareb é adxudicalo canto antes para nós, e nós o que queremos é que cerrar ese capítulo antes posible para poder recoller a urbanización, para poder facer todo o que ya está pendiente ali. E o que teño que dicir é que o que nos dixo Sareb, se o cumple, estamos no bo camiño, pero falta que o cumpla. Anxo, ten a palabra. Sí, a ver, nós no pleno pasado vostede comprometeuse a poñer en marcha un plan similar ao que puxeron outros concellos, como o de Torrevieja, un caso documentado, para aumentar as plazas de Policía Municipal por riba da tasa de reposición, que basicamente consistía en facer un informe facultativo e dirixirse directamente ao Goberno, a súa delegación de Goberno, ao Goberno Central. Bueno, nos queríamos saber se se deu algún paso neste sentido, se puderon documentar. De a orden, o mesmo día, de orden, para que facer exactamente igual que fixo ese Concello, para pedir a súa delegación de Goberno que nos deixe convocar todas as plazas que nos fan falta, porque a miña idea é nós temos que chegar a 20 guardias para poder ter o servicio 24 horas. Se non hai esa posibilidade, non hai esa posibilidade, por lo tanto, sí. Estáse redactando un informe facultativo este, ou vaise facer, ou hai un responsable xa asignado? Sí, o responsable é o Concelleiro de Seguridade, que é Pablo, que che pode dar a información polo miúdo, está traballando no asunto, e encargouse o asesor xurídico para que vai habendo documentado, porque senón, despois, por mandar un escrito, podemos mandar un escrito sin máis, pero eso se non se ten, hai que procurar que se teña solo,
porque senón, obviamente, pois xa se cae de entrada. Para que teña algunha posibilidade, pois ten que ir o máximo posible documentado. Un informe da realidade social de la LIN e económica, e despois tamén, obviamente, pois, dicendo en conta que ahora mesmo o que temos é o 100% das prazas, pero que non nos chega. Vale, bueno, teñen que argumentar que hai un déficit estrutural, esa é a clave do asunto este. Nos vamos facer como o Concello ese que... Que pasa? Non o ves? No, perdón. Non era contigo. Non era contigo. Vale, non... Chegoulle unha notificación, porque agora resulta que se muxe co móvil, non? Entón chegoulle unha notificación de que ten o robot de ordeño atascado. Bueno, unha segunda pregunta. A ver, a Brigada de Obras interviu a semana pasada na Rúa Montefaro e unha das intervencións consistiu en retirar parte dunha reixa de drenaxe que estaba deteriorada e o que fixeron é encher o oco con o oco, que é un sumidoiro de plugais, parte dese oco encheuse con cemento. Entón saben que esa rúa ten problemas de drenaxe cando se tal. Entón eu quería saber pois quen decidiu que se podía eliminar un tramo de sumidoiro de pluviais, quen o autorizou e se vostedes pensan que isto vai ser bo cando empece a correr a auga por esa rúa. Vale. Mais preguntas ou rogos? Mario, ten a palabra. A Concelleira de Deportes, ainda que non está, gustaríame felicitala polo seu novo cargo e, sobre todo, desexarlle moita sorte. As instalacións do Club Hípico de Muris cade van camiño de 2 anos pechadas. Cada día que pasa o deterioro das instalacións é maior e a súa reapertura semella máis lonxa. O Concello, según informou a prensa hai xa moitos meses, valorou reiniciar a actividade do centro mediante a xestión directa ou impulsar unha concesión para que outra asociación o xestione, como se viña facendo ata agora. Pero pasan os meses e non se soubo nada máis do tema. Entón, a pregunta é que avances hai para levar a cabo estas dúas alternativas, que accións de mantemento se van a levar a cabo. E en que prazo se retomará a actividade do centro hípico. Esta é a miña primeira pregunta. E a segunda ten que ver co Lalín Arena, cando foi das goteiras aquelas que a madeira abombou. Xa non que sí que se reparou, pero se separa as madeiras, parece que se... Entón, é saber cando se vai reparar esa... Diríxome a ti como se foras ti o concelleiro, pero porque che teño de frente, non por nada máis. Nada, é simplemente preguntarnos por que sigue habendo filtracións despois do investimento que se fixo no tellado, na cuberta, non? Eso, pois a pregunta é esa, se están reparadas os danos, as madeiras esas que se abren, ou cando se pensan reparar. Nada máis. Gracias, Pablo. Rafa, ten a palabra. Sí, varias cuestións. Primeiro, lembrar a petición que fixo este grupo de xeito reiterado de se o Concello podía colaborar coa reparación da capela da Santa Lucía. É a terceira vez que o traigo na parroquia de Bendoiro e a verdad que me preocupa especialmente, non vai ser responsabilidade do Concello, evidentemente, pois que poida ter un deterioro definitivo nos próximos anos. Sei que se encargou un proxecto por parte do Bispado, que esta era a intención, pero eu creo que é unha petición que lles fago, un rogo de verdade, ademais, que lles fago na medida posible se o Concello pode colaborar con esta cuestión. Ben, eu xa che digo que non estamos dispostos. Que ocurre? O Bispado quedou de facer o proxecto e mandar a Patrimonio. Nos vamos a colaborar. Eu xa dixen que sí. E además vamos a convocar aos veciños e colaborarán os veciños e además colaboraremos nós. Ben. Pero é que o proxecto ten que telo Patrimonio, ten que visalo. Se estou de acordo. O tema é que parece que o Bispado que non se move moito nese sentido. Os obispados tradicionalmente son máis de pedir que de dar. Eso sabémolo todos. Eso é histórico. É certo. Xa falou o voceiro do BNG do tema da rúa Álvaro Cunqueiro. Queremos saber se vai tomar algún tipo de medida máis ou se está en coordinación, entendo que sí, coa Policía Municipal, evidentemente, e tamén coa Guardia Civil, para estar atentos ao que está pasando por ali, porque, bueno,
teño algún veciño que traballa conmigo que me trasladou outra vez estes días a preocupación pola situación. Vale. Álvaro Cunqueiro, dis? Sí, do edificio de Álvaro Cunqueiro, que se... Digo, teño algún veciño que vivo ao lado, que traballa conmigo, que estes días me volveu a decir esta cuestión. Despois, rogamos que no mes de setembro, que iniciamos a día de hoxe, se é posible que nos reunamos para falar do Rueiro, e a miña petición é que o fagamos os políticos, por así decirlo, e ali tomemos decisións. Non, porque comisión non hai, Rafa? É que ti antes falache dunha comisión do Rueiro non existe. Non dixen eso, dixen que nos reunamos os políticos para falar do Rueiro. Non, falamos de reunirnos, o sea, sí, bueno, eu creo que é por inercia, falamos de ter unha reunión os voceiros e despois constituiremos unha comisión, se o acordamos. Se dixen por comisión por inercia, por así decirlo, pero evidentemente creo que xa estamos os representantes públicos para tomar determinado tipo de decisións, porque senón as outras dilátanse no tempo en estudios pormenorizados que non avanzan nunca. O tema da limpeza das fincas, co tema dos incendios. Lalín tivo moita sorte, grazas a Deus, en esta vaga de incendios que padeceu o noso país, e eu o que pido que cando se manden os escritos, cando se chega a situación de ter que sancionar a veciños que non limpen as súas fincas, que se faga. Totalmente de acordo. Pero que se faga co coste político que teña para calquera. Eu asumo a miña parte alícuota dese coste político sin problema ningún, porque eu creo que é un ben para todos, non? E eu creo que durante demasiados anos, tamén a nosa administración, estivemos sendo demasiado permisivos con unha cuestión que veu para quedarse. Quero dicir, o problema potencial que temos, sobre todo moitas que están pegadas ás casas, precisamente, este tipo de fincas, e eu creo que dende a política debemos ser exemplares en esta cuestión cando vemos que os veciños non están á altura das circunstancias. A mellor como político non debía decir isto, pero como persoa que me considero responsable, sí. Despois, rogaría que se nos informase como está a cuestión da RPT, porque dende que fixo Juan de Herrera a Basílica del Escorial, non hai un tema que levase tanto tempo, por parte do grupo de goberno isto estaba prometido para hai varios anos de que tiña que estar solucionada esta situación. Outra cosa que me trasladan usuarios do Arena, esas as cuestións fiscais, etcétera, que temos acordado en este Concello, ou que teñen acordado vostedes co seu voto, é que hai xente que non acaba de entender como no Arena, no ximnasio, se non se dá un servizo porque se cobra por el, non? É unha cuestión reiterada todos os anos, pero hai xente que non o entende, entre outras cousas porque é pouco entendible, non? Que se este cobrando por un servicio que non se está dando. E despois tamén teña aquí apuntado que se hai preocupación por membros ou a familia, digamos, por así decirlo, sobre todo do balonmán en Lalín, polo que decía antes o compañeiro Mario, compañeiro do metal, Mario, sobre a separación das madeiras na pista do Lalín Arena que pode dar lugar a lesións ou a problemas. Eu non vou entrar en se a reparación se fixo ben, se fixo mal. Eu supoño que estará garantizada e o que traslado o grupo de goberno é a preocupación para que isto este nas mellores condicións para que non haxa ningún tipo de problema, e gústame o sentimento co que me están mirando tamén a señora secretaria con este tema. Nada máis, moitas gracias. Unha pregunta máis. Medela, ten a palabra. Rogo que nos teñen chamado veciños de que están os servicios do Cementario Novo cerrados, se é así, nos rogámoslle que os teñan abertos, porque lógicamente non fan nada cerrado. Os servicios? Os aseos? Os aseos, sí. Sería por algún tema vandálico. E agora xa están abertos, creo. Sí. Ben. Cementario Novo. máis preguntas ou rogos? Pois moi ben, pois non habendo máis preguntas nin rogos, levantamos a sesión. Moitas gracias.